Ben, pois damos con inicio a convocatoria do pleno do 10 de abril de 2025, sendo as 11 da mañá, e abrimos un pleno extraordinario. Abrimos os asuntos da convocatoria co expediente 374/2025, imposición e ordenación de tributos, modificación da tasa por prestación do servizo de recollida e tratamento do lixo e a ordenanza fiscal reguladora da mesma. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos por 2 votos a favor do Grupo PSDG-PSOE, unha abstención do Grupo BNG e 2 votos en contra do Grupo PP, ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a imposición da tasa por prestación do servicio de recollida e tratamento de lixo do Concello de Silleda e a ordenanza fiscal reguladora da mesma, nos termos en que figura no expediente. Segundo, dar ao expediente a tramitación e publicidade preceptiva mediante exposición do mesmo no tabuleiro de anuncios deste Concello e no boletín oficial da provincia por prazo de 30 días hábiles, dentro dos cales os interesados poderán examinalo e expor as reclamaciones que estimen oportunas. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Terceiro, considerar, no caso de que non se presenten reclamacións ao expediente, no prazo anteriormente indicado que o acordo é definitivo, en base ao artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. Bueno, pois traemos a pleno hoxe esta aprobación provisional da nova ordenanza fiscal na taxa do lixo e o traemos por obriga legal. Temos que dar cumprimento á Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados para unha economía circular e garantir a sostibilidade dun servicio esencial. Polo tanto, eu creo que temos que asumir este debate desde esta perspectiva. Estivera quen estivera aquí sentado, estivera quen estivera aquí gobernando, tería que facer o mesmo, dar cumprimento á lei. Ainda que isto xa sería unha razón suficiente para contar co seu voto a favor ou a súa abstención, voulles dar outras razóns de por que deberían apoiar esta proposta. Primeiro, porque dar cumprimento á lei debería ser cousa de toda a corporación. A normativa estatal obriga a que antes do 10 de abril de 2025, hoxe é día 10, todos os concellos establezan tasas non deficitarias para os servicios de xestión de residuos, é dicir, que a lei obriga a que o custo do servicio de recollida do lixo debe cubrirse co que se ingresa pola tasa. Como saben vostedes, a tasa vixente en Silleda data do ano 2013 e resulta totalmente insuficiente. Con ela apenas cubrimos un 43% do servicio total, do custo total do servicio, e o ingreso que temos por tasas ascende a pouco máis de 450.000 euros, mentras que o custo do servicio sitúase nos 900.000. 900.000 frente a 450.000 de ingresos. Esta nova proposta que presentamos, en cambio, sitúase nun grado de cobertura do servicio dun 85,91%. É dicir, con ela asumiríamos case o 86% do custo do servicio. E será o Concello quen asuma o 14% restante, que corresponde aos gastos xerais do servicio, uns 126.000 euros. É dicir, que para cumplir a lei, esta tasa, as súas tasas teria que ser todavía maior, pero o Concello vai voltar a apostar por asumir a única parte que se lle permite por lei. En segundo lugar, a segunda razón que lles quero dar é por responsabilidade cas contas do Concello. Como dixen antes, o custo do servicio ascende xa a 900.000 euros, exactamente 897.081 euros anuais. Isto inclúe a recollida dos residuos urbanos por parte da empresa concesionaria, máis de 447.000 euros, o pago ao Sogama polo tratamento de residuos, máis de 265.000 euros, o punto limpio e outros servicios por máis de 30.000 euros, os convenios con outras administracións, como a Diputación para o control do lixo orgánico, 26.700, así como os gastos xerais proporcionalmente imputables, que comentábamos antes, que superan os 126.000 euros. Ata este ano fomos aguantando cas taxas conxeladas, a pesares de todas as melloras que se foron implementando no servicio, pero a suba de Sogama reventou as nosas previsións.
O coste de Saugama pasa a 267.000 euros no ano 2024 hasta os 266.000 no ano 2025. Este ano, en comparación co ano 25, teño aquí os datos da intervención. No ano 23 pagamos a Saugama 189.000 euros, no ano 24 pagamos a Saugama 247.000, porque empezaron esta suba a mitad de ano. É dicir, son casi 58.000 euros por medio ano. Unha cantidade que temos asumido con recursos municipales propios, sen subirlle a tasa todavía a nadie. E de que recórdolles que no debate pasado, no pleno pasado, xa lles informei de que había 3 destas facturas sen abonar, que terán que ir a modificación orzamentaria, que corresponden ao mes de setembro e outubro. Suman en total, unha son de 280 euros, outra de 28.600 e outra de 367. Por lo tanto, a suma de Saugama se estima en este orzamento de nuns 100.000 euros. A esta suba temos que engadirlle a retirada das bonificacións por parte da Xunta de Galicia por ter implantado o servicio de orgánica. Aquí creo que é xusto recordar que a Xunta primeiro nos obrigou a instalar contenedores marróns, por certo, uns contenedores que tivemos que pagar nós, gracias a unha axuda europea conseguimos poñelos en marcha, e nos obligaba a cambio, e vou a entrecomillar a cambio, dúas modificacións que agora nos retiran. O resultado, con esta suba, manter as tasas conxeladas sería un suicidio económico. Teríamos que deixar de ofrecer partes deste servicio e nós temos un servicio exemplar. E isto nos leva á terceira razón. Esta nova ordenanza, esta nova tasa, nos vai a garantizar precisamente que sexamos capaces de manter este servicio exemplar. Non hai en toda a contorna un só concello, ni un só, cun servicio de recollida como que temos en Silleda. Un servicio que leva 12 anos cas súas taxas conxeladas, pero que nunca deixou de medrar. Creo que vou recordar que fai 12 anos non tiñamos recollida selectiva de plásticos na totalidade do territorio. Non tiñamos recollida selectiva de orgánica en todos os cascos urbanos e mediante compostaxe a disposición dos cidadáns no resto do territorio. Non tiñamos contenedores de papel, de roupa ou de aceite repartidos polas parroquias. Non tiñamos un concello cun servicio de reposición de contenedores verdes e amarelos a demanda inmediata da población. Non tiñamos un concello cun servicio de control de xestión do lixo orgánico e do compostaxe. Un concello que, a pesar de ter as súas taxas conxeladas, mantivo os servicios para a ciudadanía gratuitos durante o longo destes 13 anos, como o servicio de recollida en seres a mobles porta a porta, o servicio de recollida de plásticos agrícolas porta a porta, o servicio de cartón porta a porta para os negocios e un punto limpio no que facer xestión de todos os residuos e que se ampliou ademais fai uns anos a recollida dos residuos electrónicos e electrodomésticos. E que ademais un concello que durante estes 12 anos de taxas conxeladas non deixou de facer ni de implementar campañas medioambientales de concienciación e de formación anuales. Un concello que, gracias a estas políticas, ven de recibir o distintivo bandeira verde, sendo o único concello da comarca e o terceiro da provincia que o consigue. E con esta reflexión imos pola cuarta razón coa que concluye esta primeira intervención, e é que esta ordenanza é unha medida de realismo, de responsabilidade e de protección do público. Porque, ademais de dar cumprimento á Lei 7/2022, ademais de garantizar a viabilidade económica dun servicio de lixo exemplar, mantén as bonificacións do 100% para as familias máis vulnerables e establece que o pagamento sexa o menos daniño para os petos dos cidadáns, ampliando os períodos de pagamento. Este é un incremento estudiado por técnicos. O outro día na comisión informativa preguntaba desde onde saliran os cálculos tan exactos con decimales. Están feitos polo Servicio de Medio Ambiente do Concello e supervisados despois polo interventor. E son o que corresponde, a suba é a que corresponde para dar cumprimento a esta lei.
E o que teño que deixar moi claro é que o noso compromiso é facer que esta suba imposta por lei se note o menos posible nos bolsillos dos cidadáns e se note moito no seu día a día con máis inversións e máis servicios gracias ao aumento na recaudación. O que sí, existe un compromiso tamén por parte deste Concello de realizar as bonificacións que sexan necesarias, tan pronto como a Diputación nos aporte os mecanismos de control na orgánica, poder facer unha bonificación a todos os cidadáns que están facendo uso adecuado do contenedor marrón. E tamén anuncio que para que sea máis xusta esta subida, imos a facer unha revisión do padrón para que todos os cidadáns de Silleda, todos, sin excepción, paguen o recibo do lixo. Porque sí que é certo que a diferencia entre os cálculos os técnicos de medio ambiente, que establecía unha tasa dun 73%, subimos a casi a un 79%, porque hai que establecer unha estimación de impagos. Por lo tanto, vamos a intentar que esa estimación desaparezca cun bo control do padrón do lixo. Eu espero que todas estas razóns foran suficientes para decidir entre todos entre manter un servicio exemplar ou suprimir unha parte do mesmo, ou decidir entre todos entre cumplir a lei ou non cumplila. Abrimos o turno de palabras co Partido Popular. Sí, moi bons días. Despois desta exposición de motivos e das razóns que se nos dan por parte da alcaldesa para traer esta revisión da tasa do lixo, a verdade é que o que se trasluce pois é que realmente esta renovación da tasa do lixo pois non se corresponde co que se nos está dicindo nesta exposición de motivos. Di inicialmente que isto ven por unha obriga legal derivada da Lei 7/2022, pero o certo é que a tasa, que como ben decía, era do ano 2013, ven exactamente igual, salvo nos importes, hai unha pequena variación nun punto, pero no sustancial ven exactamente igual que esa tasa do ano 2013. É dicir, a pesar de que a lei é do 2022, a tasa é exactamente igual a esa tasa do 2013. Por lo tanto, nos é un dos primeiros motivos nos que decimos que non estamos conformes con esta tasa que se fai dende o grupo de goberno. Entendemos que é unha tasa que ven feita sin o traballo necesario que debería traer esta tasa e, sobre todo, consideramos que é así, dado que ao final o desglose que se ven facendo nesta tasa, se a comparamos ca que se fai na maior parte dos concellos da contorna, pois é moi deficitaria. Estamos ao final con 7 apartados nos que se desglosan as distintas tasas ou o coste das distintas tasas para distintas situacións, mentras no resto dos concellos este desglose e esta especificación da tasa que si vai máis en consonancia co que di a lei, que é que seres e residuos que pague, pois realmente non se trasluce nesta tasa que se nos trae. E ao final, pois entendemos que isto é por a falta de traballo que estamos detectando continuamente no grupo de goberno. Ao final, vemos como os comercios van a pagar exactamente igual, independentemente da superficie que teñan, do seu negocio, do número de empleados ou do que acaben xerando. Isto entendemos que non se acomoda o que manda a normativa e parecenos tamén un agravio comparativo para a distinta xente. Vemos tamén como en concellos da contorna se fai unha distinción entre a recollida no urbano e a recollida no rural. Sobre todo tamén porque non é o mesmo servicio que se ten no rural que o que se ten no urbano. Isto entendemos tamén que debería estar contemplado na normativa e, sin embargo, non se contempla. É certo que esta suba que se pretende facer ven derivada dunha normativa estatal, pero tamén debemos de avaliar por que motivo se dá esta suba e de onde ven esta normativa estatal. Fundamentalmente, achacas esta suba a unha subida dos costes de Sogama. E temos que ter en conta que esa suba dos costes de Sogama ven motivada porque o goberno estatal decidiu implantar un imposto de incineración, un imposto que non é obligatorio e que tan solo
9 países da Unión Europea dos 27 implantou, entre eles España. Por lo tanto, se hoxe os veciños tiveran que pagar máis pola recollida do lixo, en gran parte viría motivado por esa decisión do goberno estatal, do goberno socialista. Pero que, ademais, frente a esa asunción de costes ou subvención dos costes de Sogama por parte da Xunta de Galicia, vemos como o goberno estatal se opón frontalmente a que se poda producir esa subvención deses costes por parte da Xunta de Galicia aos distintos concellos. Por lo tanto, supoño que terase que explicar por que non se quere permitir que se faga esa subvención dos costes que ao final repercute en todos os veciños de Silleda. En principio, o que temos nos conocimiento é que a Xunta sigue mantendo frente a esa negativa do Goberno do Estado esa subvención dos costes. Fala usted de mellor servicio cando vimos que nos últimos anos o que se fixo foi reducir esa recollida precisamente no rural. A intensidade da recollida que se tiña prevista nos anos anteriores para o rural, vemos como se foi reducindo cos últimos contratos. E o suicidio económico quizá se produxo no momento no que se decidiu facer un contrato como se fixo a anterior legislatura por o goberno socialista, con os sobrecostes realmente bastante elevados. Para nós, isto que vostede vende como unha medida de realismo e de responsabilidade, cando nos ven dicindo que agora van a facer unha revisión do padrón, gustaríanos saber que foi o que fixeron durante estes anos, entonces, se aquí isto non había ningún tipo de control, pero o que si entendemos é que esta taxa que nos trae hoxe aquí, o único que fai é gravar máis os veciños de Silleda e non o fai desde un punto de vista nin realista, nin responsable por parte do goberno e do grupo de goberno que ven a propoñer esta taxa que nos trae hoxe aquí, xa que, como decimos, non responde ás necesidades e á realidade do noso concello. Por parte do BNG? Bo día. Sí, a verdade é que o primeiro é comentar a exposición de motivos que fixo a alcaldesa ahora para presentar a taxa, que é unha auténtica mostra máis de victimismo, non? De botar culpas e balóns fora e responsabilizar a todos, menos ao propio goberno, que leva 18 anos gobernando. A verdade é que é curioso. Igual que é curioso que hoxe se nos traia unha suba de tasas dun 80% o mismo día que vamos debater un orzamento no que os ingresos e os gastos están cadrados. Temos hoxe aquí as consecuencias de políticas públicas, tanto da Xunta como do propio goberno socialista de Silleda, e o que nos corresponde é analizar as causas que nos trouxeron a esta situación, a estas consecuencias. Que para nós, para o Bloque Nacionalista Galego, son dúas as causas que nos levan aquí. Por unha parte está claro que está a cuestión de Sogama, iso explicaría unha subida de 70.000 euros ao ano, no que se refiren nas obrigas previstas, de 2025 versus 2023. Repito, iso explica unha subida de 70.000 euros, e neso ten toda a responsabilidade da Xunta, porque Sogama é o modelo de xestión do lixo do Partido Popular que consiste, basicamente, en queimar máis do 90% do lixo que recibe. Por lo tanto, ese é un modelo que non é ecolóxico, non é respetuoso co medio ambiente, é natural que o Estado, a Unión Europea, castiguen, desincentiven o uso deses modelos porque non se corresponden cos tempos que vivimos, e tamén intentando que se promovan outros modelos. O que ten que facer a Xunta é non botar balóns fora e non culpar os concellos, sino procurar outro modelo que existe que non consista en queimar o lixo. Eso por unha parte. Pero, por outra parte, temos a responsabilidade do Concello, do goberno socialista de Silleda, que leva 18 anos gobernando. Que firmou, vamos a decilo, hai unha suba injustificada do custo do servizo de recollida do lixo nos últimos 2 anos. Unha desastrosa xestión que nos custa 240.000 euros máis. Fíxese. O sea, firmar ese novo contrato do lixo implica 240.000 euros máis de custo cada ano durante 10 anos. Porque hasta o ano 2021, hai que recordalo, vostedes, o que se facía en Silleda era contratos do lixo de 4 anos,
a razón de 210.000 euros por ano, máis ou menos. En 2022, pois, decidiron sacar un novo contrato do lixo que foi adxudicado por nada máis e nada menos que 450.000 euros por ano, máis do dobre. Esa é a realidade. E ainda por riba, hai que recordalo, porque vostede na súa exposición de motivos dixo que a Xunta obrigounos a poñer contenedores marróns, pois temos que recordar, non se acolleron as posibles alternativas que había para mitigar estes custos. Falo do plan que lle ofrecía a Deputación de Pontevedra aos concellos, o plan Revitaliza que lle ofrecía o BNG aos concellos desde a Diputación, gobernando desde a Diputación, no que se propoñía utilizar composteiros comunitarios nas vilas, co fin de aforrarnos precisamente ter que implantar os contenedores marróns e o modelo Sogama. Un modelo que, por certo, non é ciencia, funciona. Pode ir falar con a alcaldesa de Tomiño, pode falar ca alcaldesa de Cangas e vanlle falar maravillas dese modelo, de como os veciños teñen, gracias a que compostan no urbano, poden acceder a fertilizantes gratuitos, como se aforran todos os custes, como toda a vila está concienciada en compostar. Non. Vostedes, sin embargo, o que optaron é polo modelo Sogama para a xestión do contenedor marrón. Que implica o modelo Sogama? A decisión que tomaron, rexeitaron a proposta do BNG da Deputación e vamos ao modelo Sogama, que son 50.000 euros máis ao ano, durante 10 anos, recordemos, o sea, €500.000 máis, ademais de pagar 51 euros por tonelada tratada de lixo, que non recibimos o que se produce con ese compost. O sea, un negocio redondo para Silleda. Eu lanzo unha pregunta, eu directamente pregúntolles, como pensaban pagar esa suba no gasto de 210.000 euros a 450.000 euros todos os anos cando aprobaron? Pregúntolles, si, alcaldesa, e non bote balóns fora, non culpe a outras administracións, deixe de victimizarse, asuma a responsabilidade política das súas accións. Pode dicir, nós firmamos ese contrato e que pretendían? Como se iba a financiar esa suba do gasto? Que tiñan en mente? Ese é o primeiro que lle reclamamos, responsabilidade política, que é o que hai que facer cando se toman decisións. A Xunta vai polo modelo Sogama e ten que asumir as súas responsabilidades. E vostedes teñen tamén que asumir as súas cando toman decisións e firman contratos. Logo entremos a analizar a taxa en cuestión, vayamos ao máis técnico. Eu, neste punto, quero lembrarlles que son vostedes, forman parte, os meus compañeros que se sentan aquí á dereita, forman parte dunha forza que se di progresista. E ser progresista tamén implica que cando un fai normas, pois teñen que tender a ese modelo de sociedade que nós queremos construir, presuntamente, que vostedes queren construir tamén. E eu, claro, nese sentido, eu quixera preguntarlle, que me explique a alcaldesa, en que sirve esta taxa para reducir a produción de lixo? Como axuda, como conduce a eses fins? En que axuda esta taxa a aumentar a compostaxe? Como axuda esta taxa a incrementar o reciclado de plásticos? Fai algo esta taxa para eso? Non, xa lle digo eu, esta taxa non sirve para nada deso, porque a taxa ni siquiera, tal e como está redactada, o que hoxe votamos, non favorece a aqueles que utilizan o contenedor orgánico, non lles ofrece ningún tipo de bonificación, que é algo que é relativamente fácil de revisar, porque os usuarios do contenedor orgánico teñen unha tarxeta. Por suposto, non favorece as persoas que compostan no rural, non teñen en conta, porque aquí a compostaxe parece que é o que se fai nas vilas, pero non ten para nada en conta, como si teñen outros concellos da provincia de Pontevedra, as persoas que compostan no rural, sexa nos contenedores de plástico que repartiron, ou sexa na horta, como sempre se fixo, a compostaxe, é unha cousa que se podería prever e bonificar, vostedes non o teñen en conta. Esta taxa só ten un obxectivo, que é recaudar 350.000 euros máis ao ano. É o único obxectivo que ten, non modifican nada máis, ese é o seu progresismo, recaudar máis. Nós, as propostas que facemos, nós desde o BNG de Silleda, o que facemos é 5 propostas para a taxa do lixo, así de claro. Nosa primeira proposta que facemos é bonificar a quen composta. Quen use modelos de compostaxe ten que ter unha bonificación, sexa no urbano ou sexa no rural, e sexa no rural nos composteiros de plástico ou nas súas hortas. Esas persoas teñen que pagar menos. Tamén creemos que habería que premiar a quen usa o punto limpio, unha bonificación para as persoas que van ao punto limpo a depositar os seus residuos. Creemos
tamén que se debería cobrar unha tasa diferente no urbano e no rural. Algo que sucede porque os servizos que se reciben no urbano son distintos aos que se reciben no rural e é, por tanto, normal que se pague diferente por servicios diferentes. Algo que sucede nos concellos da nosa contorna. Non teño que enumeralos, pero sabes vostede, en Vila de Cruces, en Lalín, en Forcarei, págase tasas distintas no urbano e no rural. Esa é a nosa proposta. Tamén creemos que as tasas deberían estar moito máis desglosadas. Non pode dicir que hai un traballo técnico detrás das tasas cando veña aquí con 7 líneas, hai 7 desgloses e eu creo que calquera pode entender que non é xusto que pague o mesmo pola tasa de lixo un hotel con 50 habitacións que un hotel con 5 habitacións. Do mesmo modo, que habería que ter en conta, podríase ter en conta, como se teñen noutros concellos, o número de traballadores, aforo de locais, superficie de venta. Eso sería unha tasa xusta. E, por último, consideramos que tamén debería establecerse unha bonificación ou unha menor tasa para as familias que, sen estar en risco de exclusión social, si poden considerarse que teñen escasos recursos, porque entre a exclusión social e os 3.000 euros que cobra vostede como alcaldesa ao mes, hai unha situación intermedia. Hai moitas persoas que non chegan ao salario mínimo, hai moitas familias que non teñen o salario mínimo interprofesional, que non o cobran. Entón, nós o que propoñemos é que as familias que non reciben o salario mínimo interprofesional ao mes teñan tamén unha bonificación e unha tasa intermedia entre os que están en exclusión social e as vivendas ordinarias. Esas son as 5 propostas que facemos desde o BNG para mellorar esta tasa. A ver se as comparte vostede. E, por último, queremos rematar esta primeira intervención cunha reflexión. E é recordar por que se adxudicaron o contrato en 2022, daquela non subiron as tasas, nin en 2022, nin en 2023. Que houvese sido o responsable. Fálanos vostede na súa exposición, falou de responsabilidade coas contas do Concello, suben os gastos no 2022, daquela non había responsabilidade. Tal vez ten que ver con que eran as eleccións municipais e non lles interesaba, non? E agora sí, traen as tasas para que llas subamos nós, repartir a merda entre todos. Mira, eu o que teño claro é que se o que fixeron a xestión esta de sacar o novo contrato do lixo lles custase algo a vostedes do seu peto, faríano diferente. Pero como pagamos entre todos os veciños e veciñas de Silleda, todo vale. Vamos a empezar a contestar un pouco polo que va dicindo primeiro o Partido Popular. É unha cuestión na que coinciden e, polo tanto, a resposta será para ambos os dos grupos. Fala vostede que a taxa é igual, que non ten o traballo necesario. Volvolles a repetir. Eu estive bastantes semanas traballando cos funcionarios de Medio Ambiente en colaboración ca Diputación de Pontevedra para buscar unha alternativa que nos permitise bonificar xa de maneira inmediata a quen está facendo ben o reciclaxe para cumplir co reglamento de quen contamina paga, ca instrucción de que contamina paga. Pero é certo que os nosos contenedores marróns non teñen tarxeta, Xerardo, non teñen tarxeta. Vexo que non nos usades, pero non teñen tarxeta. Teñen chave, pero, tenéis amigos dentro do bloque que estén na cidade, na vila, teñen chave, e, polo tanto, non temos maneira de controlar quen está tirando adecuadamente eses residuos. Se falou ca Diputación en varias ocasións para buscar alternativas, tanto de bonificacións como de premio a quen o faga ben. E se recordan ben ustedes, fai uns meses, aquí en esta mesma sala, se me botou en cara que non traíamos a revisión do precio da tasa do lixo, e lles dixemos en aquel momento que estábamos todavía negociando ca Diputación unha alternativa que nos permitise facer efectiva esa bonificación. Se queren, podemos facer, como fan algúns concellos que dixeron, que se vai aplicar unha bonificación dun 5% a todos aqueles cidadáns que usan o contenedor marrón, pero que mentras non teñan implantado eso, esa bonificación se vai aplicar a todo o mundo. Eu tamén podía ter feito eso. Podíamos sacar a tasa con un 85%, é dicir, que bonificamos un 5% a todo o mundo, estaríamos aquí todos calados celebrando que hai unha bonificación sobre a tasa do lixo. Por lo tanto, eu creo que dixen antes claramente, hai un compromiso por parte deste goberno municipal de que tan pronto como a Diputación de Pontevedra nos poña encima da mesa unha solución que nos advertiron que iban a facer para poder levar un control deste sistema de recollida orgánica, se aplicará.
Fala o concelleiro do Partido Popular de que hai unha falta de traballo evidente do equipo de goberno. Eu xa leía no prensa hoxe que nos decía que éramos... Non sei se onde puxen. Aquí. Que nos acusaba de pasividade, non? Eu, claro, é que somos enemigos de Silleda. Eu realmente traballamos aquí o que nos corresponde, non vou dicir moito nin pouco, creo que os feitos do noso traballo están na rúa, creo que a xente o ve e eu creo que ese mensaxe falle máis daño a vostede que a nos. Despois, respecto ao reparto da tabla dos inmobles, claro, fala vostede do comercio, falaba o compañero Xerardo dos hoteles, falan de todo isto. Nos mantivemos esta taxa regulada como estaba establecida así, porque aquí se está traballando con comercios minoritarios, con talleres minoritarios, porque, de alguma maneira, os supermercados e os grandes contenedores de lixo teñen xa os seus propios mecanismos de recollida, igual que as empresas grandes do polígono industrial. Por lo tanto, quen son grandes xeradores teñen os seus propios sistemas de xeración de residuos. Falan tamén vostedes de que deberíamos implantar tasas diferentes entre a rústico e o urbano. Seguramente sí, seguramente se pode facer en concellos onde teñen un nivel de población moito máis baixa que a nosa, se poden facer en concellos onde teñen un nivel de extensión moito máis baixa que a nosa, pero nos costa moito máis caro prácticamente recoller o lixo no rústico que no urbano. Falaba vostede, Ignacio Maril, sobre o tema da suba de Sogama, de que é unha normativa estatal e que foi todo culpa do malísimo que é Pedro Sánchez. E eu me gustaría facerlle unha aclaración importante sobre a suba do camión de Sogama, porque a suba do camión de Sogama debe ser aplicación dunha normativa europea, é dicir, non é unha lei estatal primeira, é unha directiva europea, a directiva 2018-850, aprobado o 3 de maio de 2018, mire de que non estou falando, e que foi aprobado durante o goberno do Partido Popular, con Mariano Rajoy presidente do goberno. E non só iso, sino que contou co voto favorable do Grupo Popular no Parlamento Europeo. É dicir, o Partido Popular votou a favor e gobernaba cando se aprobou esta directiva. Esta directiva establece gravámenes por dous métodos de gestión de residuos: a incineración e o depósito de residuos. E Sogama sigue exactamente esos dous sistemas, a queima e o vertido. Dende maio de 2018 hasta o ano 2025 tiveron ben tempo de adaptarse a esta directiva europea que foi aprobada polo Partido Popular. Pero que, ademais, esta directiva europea foi trasladada ao noso ordenamento xurídico mediante a Lei 7/2022. É dicir, terían desde o ano 2022 hasta o 25 para adaptarse xa directamente a unha lei. Se non se quixeron adaptar unha directiva, polo menos que se adaptaran a unha lei. Pero que, ademais, tamén a propia Xunta de Galicia, que a Lei 6/2021 do 17 de febreiro de residuos e suelo contaminados, tamén di o mismo. Pero agora ven o máis curioso. O imposto que Sogama debe pagar agora ao Estado por non terse adoptado esta lei, é dicir, por seguir incinerando e por seguir vertendo, volve a Galicia en forma de participación dos tributos autonómicos. Volve a Galicia. Polo tanto, a Xunta cobra ese dinero e logo fai como que nos debe un favor aos concellos. Anuncia axudas autonómicas para paliar o tasazo de Pedro Sánchez a Sogama, que así o anunciaron vostedes, pero sacan os cartos do Fondo de Cooperación Adicional dos Concellos. É dicir, danos unhos cartos por un lado, pero nos quitan polo outro. E eu creo que o que ten que facer o Partido Popular é quitarse de unha vez a careta e dicir as cousas claras, moi claras. Primeiro, fixeron mal o seu traballo en Sogama. Seguro, non adaptaron o Sistema Galego de Xestión de Residuos á normativa europea que eles mesmos aprobaron. Vale? E terceiro, agora pretenden compensar os concellos cos seus propios cartos. Así que eu creo que debería vostede deixar de defender o que é indefendible. Cando fala vostede de que o suicidio económico foi firmar un contrato con os sobrecostes moi elevados
que a máis son unhas tasas non realistas que gravan os veciños de maneira injustificada. Eu voulle recordar ao Partido Popular de Silleda que cando chegamos aquí ao goberno, a deuda que mantiña este goberno pola basura ascendía a 1,2 millóns de euros e correspondían a tasas que a xente pagaba pero que eles non tramitaban, non gestionaban, non pagaban. Por lo tanto, é a segunda vez que lles requiro. Se quere vir vostede aquí a darnos lecciones de xestión, o primeiro que ten que facer é explicar onde foron os cartos que lles cobraron aos cidadáns durante os anos de goberno para o pago de lixo e que nunca serviron para pagar a recollida. Mientras tanto, eu creo que non debería vostede facer intervencións no tono nas que fixo o día de hoxe. Vale, en relación ao debate co concelleiro, Xerardo, fala vostede de que eu interveño con optimismo, non? Eu non me levanto un día da miña cama e penso, voulle subir as tasas aos veciños. Non, eu non estou contenta con esta decisión, non. Non estou optimista, non. O mellor entendeu mal vostede o meu tono, pero hoxe prefería non estar aquí sentada. Non sei se son capaz de entendelo así. Nos vimos con esta taxa en este momento, e vostede sabe non ve moi ben, despois de estar negociando bastante tempo sobre este tema, vinculado tamén aos orzamentos, e vimos que un orzamento, ademais, que está cuadrado en ingresos en gastos, porque esta taxa, ainda que aprobamos hoxe, non se vai aplicar hasta o ano 2026. Por lo tanto, o orzamento non ten ningún tipo de complicación. O orzamento cuadran os ingresos e os gastos, porque estas tasas se van a aplicar a partir do 1 de xaneiro de 2026. Fala vostede que hai dúas causas para esta suba. A primeira delas é que Sogama vai subir 70.000 euros. Eu antes lle enseñaba os números de intervención no que se fala de que entre o ano 24 e o ano 23 e o ano 24, que no ano 24 xa empezamos a pagar a suba de Sogama a mitade de ano, hai unha suba de 58.000 euros. Un ano completo poderían ser tranquilamente os 116.000 euros. Eu xa nun traballo de prudencia situamos a suba de Sogama en 100.000 euros, pero nunca serían os 70.000 que vostede referiu aquí. Fala tamén de que escollimos un modelo de xestión de residuos que non era o adecuado, que pagamos moitísimo por un contrato e que estivemos sen subir as tasas dende que o firmamos. Nos levamos 13 anos mantendo as tasas conxeladas, sí. Evitamos subas progresivas das tasas, sí. Evitamos subir incluso os cartos despois da firma do contrato, sí. Evidentemente, a suba agora é máis evidente, é moito máis alta, sí. Teñen razón, pero saben por que o fixemos? Porque, ao final, os veciños terían pagado moito máis ao longo de todo este tempo. Porque agora se aplica do golpe, pero o resultado hubiera sido o mismo. A día de hoxe, os veciños e veciñas de Silleda terían que estar cumplindo ca Lei 7/2022 e as tasas terían que ter chegado a mesma cantidade. É dicir, aforramos os veciños 13 anos do aumento das tasas. E, ademais, dende os últimos anos, dende que sabíamos que íamos a ter que adaptarnos a esta ordenanza, o fixemos de maneira intencionada. Dende o ano 22, o fixemos de maneira intencionada. Retrasamos esta suba hasta o último día que a lei nos permitía. Tiñamos ata o día 10 para aprobalas e hoxe é día 10, hasta o último día. Agardamos todo o posible para aplicar esta ordenanza, precisamente para evitar que a veciñanza pagara antes de tempo. E é máis, como dixen antes, imos a votar os plazos todos. Non imos aplicar esta tasa hasta o ano 2026. Agora, tamén hai que dicilo alto e claro. A suba de Sogama nos imposibilita mantelas conxeladas. Así de claro. Fala vostede do Revitaliza. Eu estaba na Diputación cando se puso en marcha o programa Revitaliza. E sei o que se vive na Illa de Arousa, sei o que se vive en Vilagarcía, sei que se vive en moitos concellos da provincia que non son do Benega solamente. Sei como se implantaron ali, pero tamén sei que este concello intentou colocar composteiros grandes no casco urbano e tivemos o rechazo cidadán.
non atopamos un lugar onde non houbera rechazo cidadán. Polo tanto, o que fixemos, sí, foi traer os composteiros da Diputación de Pontevedra para leválos ao rural. Pero aquí nos atopamos co rechazo social. Teríamos que ter sido máis valientes? Pois seguramente sí. Ou non o sei. Porque o mellor agora estarían funcionando regular como algún concello da provincia. E non estaríamos tendo un servicio adecuado. Ou teríamos problemas de olores, ou teríamos problemas de diferentes cuestións. Non o sei. Pero había outra alternativa. E frente ao rechazo vecinal desa alternativa inicial, nos fomos ao plan B, que eran os contenedores marrós. Preguntaba vostede se esta taxa sirve para reducir a recollida de lixo. É certo que a recollida de lixo ten que ter bonificacións para que a xente o faga ben. Ao final, por moitas campañas de concienciación que fagas, por moitos mensajes que lle lances á ciudadanía, vemos todos os días, sobre todo no rural, como abrimos contenedores verdes e seguimos atopando dentro cartós, ou seguimos atopando dentro residuos sólidos urbanos. E nos damos conta de que non hai un control. Pero esa bonificación ten que vir adherida a un sistema que sea xusto. E ese sistema xusto solamente pasa porque teñamos unha dotación nova de mecanismos digitais ou que sea para adherirlle os contenedores marrós que nos permitan levar un control de quen vota e quen non vota. Porque sería injusto decirle aos veciños, veña, pois todos que levachedes unha chave, como fixo algún concello, vide que vos damos un porcentaxe de bonificación dun 5%. Que garantías tes di de que a persona que ten a chave ao caldeiro non o está usando para meter as patacas dentro, como xa sabemos de algún caso? Que viñeron a coller os caldeiros e non están botando no contenedor marrón e ademais o compran. Que garantías temos de que esa bonificación sea xusta? Por eso, antes terminaba a miña intervención dicíndolles que vamos a traballar da mão da Diputación, esperemos que máis antes que tarde poñan encima da mesa esa solución que precisamos todos os concellos e que podamos aplicar esa bonificación que creo que é un principio no que nos creemos que é o de quen contamina paga. En relación ao premio do uso do punto limpio, fíjese, é curioso, porque onte mesmo estive falando co responsable da concesionaria de Olixo, falamos de como poder mellorar o nivel de entrada de restos, residuos orgánicos no lixo, e me decía que a tendencia era precisamente que os veciños e veciñas tivesen que supesen o que costa xestionar os residuos que se depositan no punto limpio e que el botaba en falta, el ten un contrato fijo, non ten que cobrar nada máis, botaba en falta incluso que na ordenanza non metésemos incluso algún tipo de tasa para o que é o uso do punto limpio, que é o que leva a Europa, é dicir, quen contamina paga. Se ti reciclas ben, levas o punto limpio, pois podes ter unha bonificación, pero reciclar tamén ten un custe. Podémolo estudiar, podémolo valorar, podemos ver, pero claro, un premio por usar o punto limpio non significa unha bonificación no teu recibo, porque o punto limpio non é un sistema de vertido permanente, ti vas de maneira esporádica a verter, e darte un premio porque un día vacías a túa casa e o fas correctamente, pois non teño moi claro que sea o máis adecuado. Pero podémolo estudiar, podémolo sentar e podémolo analizar. Falaban tamén de que as tasas debían estar máis desglosadas, xa falamos antes dese tema, tamén da tasa diferente entre urbano e rural, e a bonificación ás familias máis perjudicadas. Eu aquí, o millor depois me arrepinto de decir o que vou a decir, pero aquí está moi claro como se determina cando unha familia é considerada vulnerable, ten un informe de servicios sociales e demais. Aquí en ocasións temos sacado axudas económicas para familias, te das conta de que veñen cos seus papeles para facer a solicitude, veñen con os ingresos pírricos que lles permite optar unha beca, optar a unha subvención, optar o que sea, cando realmente te das conta de que son familias, porque nos conocemos todos que teñen os recursos altos. Según un informe de servicios sociales sobre a vulnerabilidade dunha familia, non se poden facer bonificacións, porque entón estaríamos ao albur da picaresca. Aquí hai moitas familias que viñeron a facer tramitacións de axudas de libros e que tiñan que entraron,
frente a outras que conocemos con unos niveles económicos inferiores, porque na súa justificación non se metía todos os cartos que teñen. Por tanto, é peligroso. Vale, e despois, creo que cando vostede falaba da última reflexión de que a adjudicación do ano 22 nos aplica, bueno, que cando adjudicamos o contrato no ano 22 non aplicamos esa suba no ano 22 no ano 23, acabo de darlle a explicación, termino con unha reflexión tamén eu, porque non sei, me molesta porque creo que non é xusta, non? Dixo vostede que se nós tiveramos a sacar do noso peto o coste do contrato de lixo, non faríamos o contrato así. Vostede fala do meu salario, pero non fala nunca de que eu tamén pago ese recibo do lixo. É dicir, hai que ser un poquito consecuente co que se di. Non se pode acusarnos de cobrar e despois encima de querer sablear os veciños. Xa está ben. Eu creo que non é... Ese tipo de debates non debería caber xa nunha administración do siglo XXI. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, vamos a ver. Bueno, realmente non hai nada novo sobre o que usted nos di, sobre as cuestións que se lle plantearon ao principio. Ven a intentar culpar desta suba aos gobernos do Partido Popular, pero certo é que quen fai esa transposición da lei sin ser obligatoria é o goberno de Pedro Sánchez. Esa é a realidade. E o que lle dixen eu, dos 27 estados da Unión Europea, solo 9 fixeron esa transposición da lei, co cual, entre eles, o goberno español. E iso non o fixo o Partido Popular, sino que fixo o Partido Socialista. Pero mire, ven usted a decir tamén un problema para desglosar entre urbano e rural, que se pode facer en concellos máis pequenos, con menos poboación, con menos extensión. Bueno, que non sepamos, en Lalín faise a extensión e a población é maior. Na Estrada entendemos tamén que se fai, o sea que realmente as razóns que vostede nos dá aquí bueno, pois realmente non son de recibo, non son de recibo, ao igual que pois, estas cuestións que nos di en relación ca justificación, ca picaresca, con estas cuestións. Oiga, o que teñen que ter é un control aceitado. Así o dixemos tamén con moitas axudas que salían, e sobre todo que esas axudas pois, fosen finalistas e se controlase realmente a que se destinaban eses cartos. E eses controles non se fan desde o goberno. Por qué? Pois ustedes sabrán o motivo. Pero iso é a realidade. Tamén nos veo a descubrir que vostedes aquí, según que decisións, adoptanas según o rechazo social ou o rechazo cidadán. Plantee usted esta subida, ao igual que fixo cos composteiros, a ver cantos están a favor de que se lle suba esta tasa. Porque entonces o mellor tamén chega a mesma conclusión e entonces non se leva a cabo. Isto, mire, ao final, como decimos, ten unha orixe, que é a orixe do contrato que se fixo no seu día. Un contrato totalmente deslavazado, un contrato que non tiña ningún sentido, que ao final, pois, bueno, todos sabemos o que pasou con ese contrato, todos sabemos o que pasa despois cas concesionarias e cos controles que se lle levan a cabo, e ao final, pois, isto é o que está pasando no noso Concello. Esta é a xestión que fan ustedes. Usted presume de xestión, pero a xestión é esta. Volve usted a sacar cousas de fai 20 anos, bueno, oye, parécenos moi ben, e presume usted de xestión, pero volvenos a decir que digamos a onde foron esos cartos. Oiga, usted era responsable de saber onde foron esos cartos. Xa lle dixen outro día. É que se non o sabe, usted é un irresponsable. E se non, o mellor é que está sempre ca mesma historia, porque nunca acaba de concretar. Se realmente eses cartos se desviaron hacia algún fin privado, usted tiña que haberlo denunciado. Por que non o fixo? Pois se non o fixo, usted é un irresponsable. Se nos quere usted se responsabilizar a nós do que pasou fai 20 anos, oiga, pois parécenos moi ben. Pero aquí estamos falando do que está pasando hoxe no noso Concello, do que está sucedendo.
E o que estamos vendo, e estáse vendo tamén por parte do Grupo do BNG, é que realmente esta taxa é unha taxa que non é acorde co que debería presentar un grupo de goberno responsable. Di vostede que intentaron moitísimas cousas e ao final acaba botando a xente que a xente non fai ben as cousas, que realmente sin aparecendo cousas no contedor mal. Mire, cando saiu este contrato, entre as cousas que lle pedimos foi que os contedores foran accesibles, porque víamos que moita xente maior tiña moitos problemas para poder botar o lixo, por exemplo, nos contedores amarillos, co sistema que tiñan. Hai outros sistemas de contedores que vemos noutras cidades que permiten que se poda facer eso de outra maneira. No contedor verde tamén resultaba moi complicado para moita xente maior poder botar ese lixo nos contedores. Bueno, non se fixo nada. Ustedes tiraron por outra vía. Son ustedes os responsables. Foron ustedes os que sacaron ese contrato do lixo. Venos a decir que isto xa nos parece, bueno, vamos a tomar un pouco a chiste, que ustedes estuveron traballando durante semanas nesta ordenanza para sacar unha ordenanza acorde co que tiñan que traer aquí. Oiga, é calcada. A ordenanza é calcada que había. Solo cambian o que ten que pagar en cada unha das 7 categorías, que son as mismas 7 categorías que había. Claro, isto, ao final, explícanos o que está pasando no Concello. Este foi o traballo que ustedes fixeron durante semanas. Ver a que punto tiñan que chegar e empezar a subir linealmente os costes dos distintos apartados hasta que lle deron os números. Eso, discúlpeme, pero non leva ninguna hora facelo. Cunha folla de Excel non leva ninguna hora facelo. Traballarán ustedes durante semanas, pero non lle luce, non se lle nota. Isto é o que sacamos en conclusión do que nos traemos aquí. Unha ordenanza absolutamente calcada a que había. Pasaron semanas para chegar á conclusión de que non se podía facer nada, de que o único que se podía facer era subirlle linealmente aos veciños esa tasa. Desde o ano 2022 que sabían que había este custo. Oiga, que fixeron? O mellor é que están máis preocupados nas súas cousas, nas súas historias, en andar de viaxe, en facer esas cousas que a ustedes lle gustan, que en facer realmente o que teñen que facer. Eso que pasa. Pódese rir. No, sí, claro, que é unha risa para os veciños. Díganos vostede realmente que fixeron durante todas estas semanas, si ven exactamente igual a ordenanza. Ven exactamente igual. Semanas de traballo para nada. Bueno, ao final, eso é o que repercute nos veciños. Que ustedes non fan nada e a única solución que atopan é subir as tasas. Ese é o gran remedio que ustedes atopan para esta situación. E frente a todas as posibilidades que podía haber, claro, son moi complicadas. Son moi complicadas e entonces non as levamos a cabo. Realmente, volvemos a repetir o que decíamos, os veciños non merecen realmente un goberno que faga isto, que veña hoxe a plantear esta ordenanza despois de tantos anos sin ni siquiera unha modificación máis que o precio. E os veciños o que non se merecen é que ao final teñan que pagar os platos dun goberno que non fai o seu traballo. Por parte do BNG? Sí, bueno, eu vou empezar retomando unha parte do que dixen, que eu pedíalle que se deixara de victimismos e asumir as responsabilidades da súa acción de goberno. Non vin nada deso na súa resposta de asumir responsabilidades do que fixeron. Podía recoñecer que algún tipo de error, podía recoñecer que non estivo ben esa xestión respecto ao contrato, pero responsabilidades políticas cero. Vostede fai uns compromisos de que se van a aplicar, se van a modificar. Os seus compromisos pouco valen para nós, eso verémoslo despois. Vou empezar falando por algunhas cuestións, falemos primeiro do tema dos números, para deixalo pechado.
porque sí que me gusta, quero poñer en valor pois, de onde saco as cifras que traballo. Vamos despois de bater un orzamento, e hai aquí un estudio de costes que fala de que o tratamento de Sogama pois, estánse reservando 260.000 euros, 266.000, cando foron as obrigas recoñecidas na liquidación de 2023 foron 196.000. Tal vez é que non están dotando suficiente saldo para o Sogama no orzamento de 2025 e van deixar facturas sen pagar. É o que nos está querendo decir. E os datos sacos de aí. Será máis o incremento de Sogama ao ano? Pois, bueno, tal vez entón non está recoñecido no estudio de costes e no orzamento de 2025, que é onde eu saco os datos. 266.000 euros teñen estimado para Sogama en 2025, 196.000 en 2023. Falando diso de Sogama, recalco unha nova vez para que quede claro onde estamos nós, cal é a nosa posición ideolóxica, política, pois somos partidos políticos. Nós estamos totalmente en contra do modelo de Sogama. E a mí sí que me gustaría, unha pequena mención a facer ya ao Partido Popular, que a cuestión non está en que estea mal esa tasa que se pon desde o goberno, ese imposto que se pon a incineración. Esa tasa está ben. O problema é o modelo que hai detrás. Por lo tanto, a mí gustaríame que cando vostedes fan esa valoración de que o imposto está mal, que nos dixesen cal é a súa posición ideolóxica. Está ben a incineración do lixo? Non. Polo menos para nós non. E para vostedes. Pero non, vostedes atacan a tasa para esconder a súa ideoloxía. Estaría ben que de vez en cando amosaran a súa ideoloxía e dixeran que a vostedes parecelle ben que se queime o lixo. Porque que se lles parecese mal, terían que decir a Xunta, oye, cambia este modelo porque este modelo é malo para o medio ambiente. Está penalizado. Por eso está penalizado, está ben penalizado. Está ben que haxe impostos a quen queima lixo. Dito eso, xa lles deixo. Volvemos ao goberno. Isto non é un tema novo, nos falámoslo xa bastante na campaña electoral, tal vez por iso eses resultados foron os que foron, e vostedes, por exemplo, está presumindo todo o tempo de non ter subido nada a tasa en 10 anos. Pois está presumindo dunha irresponsabilidade. Porque o normal, o razonable, o que todo o mundo houvese entendido, sería que a tasa fose subindo progresivamente a razón do IPC, a razón do que suben os prezos, e non esperar agora a 10 anos e de repente subir a tasa un 80%. Que creo que é bastante entendible que a xente estea preocupada por esa subida. Por certo, tamén di que a tasa, fala da tasa como se fora unha cousa que asumiron vostedes, que vostedes foron asumindo, non. Os veciños pagaron o servizo do lixo, Eso saleu todo dos impostos dos veciños. Vostedes non puxeron nada, eso puxeron os veciños e xa foron pagando, con ou sen suba de tasa. Eso que quede claro. Despois tamén, outras cousas que foi dicindo que nos chamou a atención. Por exemplo, falou ao principio tamén de que os veciños podían pedir contenedores cando queran, que temos un servicio moito mellor que o que tiñamos antes. Nós o que vemos e os contenedores siguen sucios no rural, siguen igual de sucios que antes, non vemos unha mellora do servicio, e o que si vemos é que cando algún veciño pide contenedores, pois non hai porque non hai stock. Esa foi a resposta que se lle deu outro día a un veciño en Chapa, porque non hai stock de contenedores. Despois, por outra parte, presume vostede da bandeira verde. Aquí volvemos ás cuestións ideolóxicas, o que presuntamente deberían defender. Sabe quen lle dá a bandeira verde? A conselleira de Altri, a conselleira que ten o modelo Sogama, que lle gusta queimar o lixo. Esa bandeira é puro greenwashing, non vale para nada, non ten valor ningún. E vostede ainda presume deso e súbese ao carro da Consellería e da Xunta de Galicia que lle dá unha bandeira verde cando son eles os primeiros contaminantes. Non ten valor ningún a bandeira verde que lle regalaron. Falou de rexeitamento social aos composteiros. Aquí o único rexeitamento que houve foi o do alcalde. Non houve ningún rexeitamento social manifesto e manifestado. Non o consultaron abertamente. Aquí quen se puxo ao sistema foi o alcalde. E funciona, claro que funciona ben ou funciona mal, como a todo. Funciona ben cando se está encima do sistema e cando se vixila o seu funcionamento e dá uns excelentes resultados. Excelentes, pero digo convencido porque estiven en Tomiño e estiven en Cangas vendo o que había.
e dá uns excelentes resultados. Claro, cando se empeza a facer mal, cando montamos o sistema, pero pasamos do seu seguimento, pode dar problemas. Entendo que a mellor iso é o que temían, porque vostedes non lles gusta xestionar, gustelle subcontratar. Subcontratar a xestión, xa pagan os veciños, entonces claro que iba a funcionar mal, desde logo, se xa vamos con esa perspectiva de xestión, mal asunto. En fin, outras cousas que foi dicindo que nos chamaron a atención, falaba tamén de que non se pode desglosar a taxa entre rural e urbano. Bueno, pois xa lle digo, o sea, hai concellos arredor noso semellantes en superficie, Vila de Cruces, máis grandes, máis pequenos, como Lalín e Forcarei, que sí que o fan, e teñen as tasas máis baixas para o rural. Será se lle dá un caso diferente que non se pode facer. Fala que o desglose non é necesario, porque aquí todos os comercios son iguales. Vamos a ver, eu non quero poñer en solfa o traballo dos demais concellos, porque a mí gustame falar de aquí, e mira que odio cando se fala de outros concellos no pleno de Silleda. Pero é que en Lalín teñen 6 páxinas de desglose das tarifas da tasa do lixo. 6 páxinas. E vostedes aquí teñen 7 liñas dun Excel, O sea, traballo técnico, pouco. En fin, non quero seguir máis por aí. Eu volvo a insistir nas 5 propostas que facíamos desde o BNG, que trae a pleno unha tasa que inclúa bonificacións para as persoas que compostan, trae a pleno unha tasa que inclúa bonificacións para as persoas que utilizan o punto limpo, con carácter retroactivo, podese facer, trae a pleno unha tasa con máis desglose, trae a pleno unha tasa que considera as persoas que, sen estar en exclusión social, pódese demostrar, porque hai maneiras de demostralo, que teñen escasos recursos, trae ao pleno esas tasas e nós valoraremos positivamente ou estudarémolas. Desde logo, neste momento, tal e como está esta tasa, é que as súas promesas, que non nos fiamos delas para nada, porque o que está facendo constantemente con nós é incumprilas, con nós non conte para esta suba de tasas. Empezamos por a contestación para o Partido Popular. Xa o explicou perfectamente Xerardo, pero cando fala vostede que a transposición da lei non era obligatoria, eu voulle preguntar agora, cando vostede defendía antes que teñamos que aplicar o principio de que contamina paga en estas tasas, que pasa que non está de acordo? Cando lle interesa sí, cando lle interesa non. Despois falan vostedes da comparativa entre as xestións de Lalín, da Estrada, e eu voulle a poñer moi claro. Lalín pode ter unha tasa máis baixa que a nosa, pode permitirse o lujo de aplicar tasas diferentes e demais, pero non nos acordamos que Lalín subeu a tasa da auga, verdad? La Estrada o mismo. Non nos acordamos que a Estrada subeu un 25% o IBI, verdad? Parece que non nos acordamos. Tampouco nos acordamos que Lalín e a Estrada non teñen orgánica. Tampouco nos acordamos. Eu creo que temos que ser sensatos. As comparativas con outros concellos son tramposas, buscan confundir a xente. E aquí hai unha cuestión moi clara. Eu outro día leía con moitísimo asombro unhas declaracións do señor Maril na prensa cando nos comparaba con Rodeiro, cando Rodeiro non ten ni siquiera as tasas ahora mesmo actualizadas. É dicir, comparan as tasas novas con as tasas que llevan sin actualizarse un montón de anos. E eu creo que temos que compararnos con concellos que teñen o mesmo ratio de población e de extensión con noso, que con que nos temos que comparar. Eu falei coa FEGAM, porque entre todo o traballo que fixemos estas semanas, vostedes din que foi pouco, tamén contratamos coa FEGAM para poder comparar con eles esta subida e estamos no ratio medio dos concellos similares ao noso. Falaba antes, señor Maril, tamén, de que, bueno, que fixeron aquí unha intervención, que deixaban evidencia que non tiñamos control sobre as peticións dos veciños. Miren, nós non somos Facenda. Nós aquí a xente presenta os papeles e nós temos que darlle credibilidade. A comprobación despois non se falla aquí, non é como Facenda, que te poden revisar todo o que tes. Ti podes presentar unhas contas bancarias con os ingresos mínimos, pero tes despois, ao mellor, un coche de non sei cantas revolucións por cabalos que non temos por que sabelo. Despois, en relación aos composteiros, eu quero deixar moi claro unha cousa que ao mellor antes non me expliquei ben para que o entendamos todos. O rexeitamento social non ven porque se puxeran contra os veciños na calle que dixéramos non o vamos a facer, e que para colocar os composteiros
hai que ter espacio para colocalos, espacio público para colocalos. E aquí, nós, a única finca que tiñamos como espacio público para poder colocalo era a finca que temos na entrada do parque de aquí da iglesia, onde se vai a construir o skatepark. O resto era colocalos ou ben sobre as aceras ou ben en parcelas públicas, privadas, e non atopamos ninguna. Ninguén nos quiso botar unha mau para eso. Polo tanto, non é que non quixéramos políticamente asumir ese servicio, sino que non atopábamos a ubicación física real para instalalos. Cando se di vostede que volvo a falar de fai 20 anos, claro que teño que falar de fai 20 anos todos os días e cada día de mi vida terei que falar delo, porque vostede non estaba aquí, pero eu sufrín eses cartos. Eu sufrín eses cartos. Moitos deles estaban nos caixós, xa lle dixen máis dunha vez. Outros deles, un día se quere tomando un café, lle podo explicar onde están. Más que nada, porque mellor despois acaba denunciándome. Pero me podo explicar. E evidentemente foi unha fiscalía. Sí que foi unha fiscalía. E o fiscal o que me dixo foi: podemos meternos un lío político porque van a empezar bueno, que isto iban a metelo como un debate político e que non iba a ir a ningún lado. E, por lo tanto, deixamos de facelo. Pero cando queira vostede, nos tomamos un café e lle explico exactamente onde están algunhas cousas tan importantes como mobiliario municipal, ou onde hai algunhas cousas guardadas, ou como se construíron outras cousas máis, e que nos tomamos un café e o falamos. E o falamos, cando vostede queira. E esa falta de respeto que acaba de ter comigo ahora mismo para decirme a min que a culpable de que o PP tivera 20 millóns de euros tivera eses cartos todos metidos no caixón, son eu, pois esa mesma falta de respeto tivo vostede cos funcionarios desta casa cando fala de que o traballo que fixemos se facía nunha hora nunha este. Home, que o diga unha persona que non é capaz de redactar en tempo fora unha moción e que ten que traer as todas de forma extemporánea, pois será que vostede sí que anda de viaxe, porque eu de verdade que fai moito tempo que non fago unha viaxe. Que os veciños non merecen un goberno como este, pois eso o van a decidir cos seus votos. Igual que o fixeron no ano 2013, cando en este concello se subiu a taxa un 120% e despois lle diron Manuel Cuña unha maioría absoluta. Por lo tanto, espere vostede as próximas eleccións e aí serán os veciños os que decidirán co seu voto se esta medida é acertada ou non o é. Despois, con respecto ao BNG, eu non sei se asumir responsabilidades significa flagelarme aquí diante de todos vostedes, pero eu son unha persona que reconozco con moitísima facilidade os meus erros, pero con moitísima facilidade. Vostedes o saben, ademais. Eu sí presumo de ser un concello de bandeira verde, e o presumo porque que nos deran o distintivo a bandeira verde non significa nada, non ten nada que ver con a cuestión de ideoloxía. Significa que durante os últimos anos tiñemos implementados medidas medioambientales suficientes como para optar a ese distintivo. Falei antes delas todas. E realmente eu, síntome moi orgullosa que, polo menos, que ese esforzo, tanto social como económico que se fixo dende Silleda, se verá recompensado con este distintivo. Vostedes falan de que os nosos compromisos valen pouco para vostedes. Eu lamento moito que digan eso. O lamento moito. Temos dúas realidades paralelas, podémoslo despois debatir no orzamento, se queren vostedes, pero eu sí que lle estendo de novo a man para que cheguemos a un acordo con esta ordenanza, cas consideracións que lles fixen, asumindo parte das cuestións que estades plantexando como propostas, para estudialas, para analizalas, para debatilas, e se chegamos a un acordo con todas e cada unha delas, pois poderemos voltar de novo a traer o documento ao pleno, pero non impidan agora o cumprimento da lei. Fala tamén de que falaba dos números, decía o tema do pago do ano 23, eu lle traía antes a comparativa, teño aquí, a poder levar vostede, que lle pedín ao tesorero, precisamente que me sacara os importes que abonamos no ano 23 e no ano 24, porque vostedes saben tamén, que o temos comentado durante os períodos de negociación do orzamento,
que moitos anos a columna de ingresos, de obligaciones reconocidas non estaba correcta en todos os ámbitos, porque había facturas que se pagaban co ano seguinte e demais. Aquí teño un ano completo de Sogama, do ano 23, 189.000 euros, un ano completo do ano 24, 247.000 euros, e aquí faltarían por incluir 6 meses. Tamén di que decimos que congelamos as tasas e que os veciños non pagaron nada. Non, evidentemente os veciños claro que pagaron, pero pagamos todos, eu, vostedes, todos que estamos aquí pagamos. Espero. Pero sí que é certo que o servicio era deficitario xa antes incluso da suba de Sogama. Por lo tanto, ao ser deficitario, había unha parte importante que pagaba o Concello. E a eso me estaba referindo. Sobre o tema da limpeza dos contenedores no rural, no rural, o servicio ahora mismo non teñen contenedores en todos os lugares, pero teñen contenedores de casi todos os materiais en todas as parroquias. Os contenedores se limpian unha vez ao ano, de feito, vanse empezar a limpar a partir da Semana Santa, e temos en stock contenedores verdes e amarillos, que foi o que me refirín eu antes, a verdes e amarillos. Verdes e amarillos. O que non temos son en stock contenedores de papel e contenedores de vidro, que eso temos que ir comprando a medida que vamos tendo. Pero verdes e amarelos temos en stock para darlle, que foi o que me refirín eu antes. Creo que non tiña nada máis. Eu espero... Abrimos o segundo turno de... Xa está, sí, certo, sí. Ya quería seguir falando. Entón, nada, pídolles que con súa abstención ou co seu voto a favor nos permitan dar cumprimento a esta lei e abrimos un período novo de negociacións para evaluar calquer tipo de compromiso que queiran poñer encima da mesa. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Pois decai a proposta. Sí, sí.
Ben, vamos co segundo punto do orden do día, que é o expediente 495 do ano 2025 de elaboración e aprobación do orzamento do ano 2025. Ben, pois presentamos hoxe un orzamento municipal para o ano 2025 que ascende a 8.637.933,85 euros e que está diseñado con tres objetivos fundamentales: mellorar a calidad dos servizos públicos, avanzar no reequilibrio territorial e garantir a estabilidade económica do noso concello. Estamos diante dun orzamento que consideramos realista, responsable e transformador. Realista porque parte dunha previsión moi prudente de ingresos, responsable porque reflexa un control riguroso dos gastos e transformador porque orienta os recursos públicos cara onde máis se necesitan as persoas, os servizos públicos e o territorio. O primeiro señal de compromiso co territorio está precisamente no capítulo personal, que medra hasta os 3,6 millóns de euros, un 44,96% máis que no ano 2022, pero queremos deixar claro que, tal e como se recollía nos informes de intervención e na memoria da alcaldía, este incremento non responde a subas salariales, sino a tres decisiones estruturales moi relevantes. A primeira é a municipalización do servicio do SAF, que supuxo incorporar o quadro de personal da plantilla que ata agora dependía dunha empresa externa. É un servicio que agora está sendo xestionado polo Concello, con custo aproximado de uns 800.000 euros. A implantación da relación de postos de traballo, que reorganiza e profesionaliza o funcionamento da administración local, e a aplicación dos trienios e outras previsións legales que melloran as condicións laborales do personal. Pero queremos deixar tamén moi claro que este incremento de personal non supón ningún tipo de gasto adicional extra, xa que ao mesmo tempo desaparecen os gastos correntes asociados ao contrato externo do SAF que se integra agora en este capítulo de personal. Por iso, hoxe, cando vía no periódico as declaracións de Ignacio Marín, unhas declaracións torticeras e tramposas, que di simplemente que subimos o personal un 45% sin facer máis aclaracións que el conocían, porque, como dixen, estaban recollidas no informe da alcaldía, na memoria da alcaldía, no informe do interventor, que oculta ese dato de maneira tramposa. Supoño que hoxe querrá tamén botarlle a culpa aos periodistas dunha falta de interpretación ou de que non puxeron todo o que tiñan que poñer. No capítulo de servizos públicos, o orzamento tamén reflicte un esforzo importante para garantir unha atención adecuada tanto nos núcleos urbanos como nas parroquias. Aumentamos o contrato denominado público en 220.000 euros. A recollida de lixo medra en 90.000, incluindo así o aumento da nova fracción orgánica e o convenio ca Diputación. O servicio de xardinería aumentase tamén en 100.000 euros con novo contrato 4 anos que mellorará as condicións laborais e generará máis zonas verdes e máis frecuencias de traballo. Os traballos de desbroce que aumentan a 50.000 euros polo compromiso adquirido co BNG para reforzar o traballo no rural con medios externos no verán e medios propios o resto do ano. Digo, que antes falamos de falta de compromisos, aquí temos un deles xa. O tratamento de residuos sólidos urbanos que alcanza os 266.000 euros, un 36% máis debido ao incremento de Sogame e a retirada das bonificacións, como comentamos antes no anterior punto. E, en cambio, reducimos o consumo eléctrico en 44.000 euros gracias á adhesión á central de compras da FEM. Un bo exemplo de xestión inteligente e eficiente que se contrapón de novo á política torticera e tramposa do Partido Popular, que tamén nos medios de comunicación di que subimos a basura 356.000 euros, referíndose a que deriva todo do contrato do ano 2021. O contrato ten dotación económica propia, porque cando se fai o contrato se fai dotación económica para el nos anos seguintes, e a suba corresponde a cuestiones extracontractuales. El aumento de Sogama, la reducción de la bonificación, los convenios con la Diputación o la implementación de la orgánica. No apartado de investimentos, este orzamento tamén marca un paso adiante, incluye actuaciones fundamentales como a reforma da Parque da Iglesia, que vámoslo rebaixar e transformalo nun espacio accesible con xogos infantiles renovados, con investimento de máis de 192.000 euros. A demolición e o acondicionamento do antigo local de a demolición das antiguas escolas e urbanización da finca e a mellora interior do antigo local de Saídres con a nova área social segura e renovada por máis de 78.000 euros. A sustitución da cuberta do Centro de Saúde da Bandeira con 107.000 euros.
outro dos compromisos que nos pedía o Bloque Nacionalista Galego e que hoxe está aquí reflectido. Por certo, sobre a que estamos esperando todavía unha cofinanciación da Xunta de Galicia. A cofinanciación da nova avenida do Parque entre a Nacional 525 e a Rúa Santa Olalla, 149.000 euros que temos que pagar dentro do Concello como cofinanciación desa obra, e unha partida de 118.000 euros para financiar obras vinculadas a subvencións xa tramitadas para cofinanciacións. Pero quero deixar claro que con el criterio de prudencia que nomeaba ao inicio da intervención, nos incluíron outras obras para as que xa temos conseguido financiación ou que están á espera da súa resolución, pero que solen chegar todos os anos. Por exemplo, solicitamos aínda máis actuacións a través do Plan Mais Provincia para mellorar infraestructuras en Breixa, en Abades, en Piñeiro, en Lamela, en Curro, en Laro e en Moalde, por un importe de 175.000 euros. Outro día falaban vostedes que se nos limitamos a facer labores de mantemento no rural, nos o que fixemos foi escoitar os veciños. Vostedes chamanlle labores de mantemento, nos chamámoslle escoitar aos veciños. Facemos o que nos pediron eles. Ademais, deberíamos ter incluído tamén neste orzamento a financiación da Avenida do Parque a través do Plan Extra da Diputación, 600.000 euros que xa están concedidos, ou a ampliación do Pabillón da Bandeira por outros 130.000 euros, ambas xa aprobadas. Pero teño aquí, que o trouxen, esta é a tabla de todas as subvencións que temos solicitadas, moitas delas concedidas xa, outras en espera, pero que son de concesión quasi segura porque son o Plan Camiña Rural ou a subvención de apoio ao SIN, por exemplo. E se sumamos todas estas, nos dan un incremento a maiores deste orzamento de 1.033.000 euros. Se lle sumamos as que incluímos no orzamento, que son 703.000 euros, e se sumamos, as que incluímos no orzamento, non, as que están no plan Mais Provincia, e se sumamos todas as melloras de viarios municipales que se vai facer este ano en este Concello, estaremos falando dunha inversión total ao final de ano de 3.480.000 euros. Bueno, vou dicir exactamente, 3.480.060,65. E ainda que teño que facer unha pequena corrección, porque temos que descontar 29.000 euros dunha subvención correspondente a actuaciones de mejora de infraestructuras turísticas del año 2025, que nos chegou denegada, unha subvención por concurrencia non competitiva da Xunta de Galicia, que había que entregar a documentación un día ás 12 da mañá e ás 12:40 segundos conseguimos que o sistema nos metera a nosa solicitude e, curiosamente, nos avisaron agora de que estaba denegada. É dicir, isto é o que ten convertir as subvencións da Xunta de Galicia nunha tómbola. Por lo tanto, estaremos falando de 3.400.000 euros de inversións totais daqui a final de ano a día de hoxe. E confiamos en ter algunha máis e chegar aos 3 millóns ou os 3,52 millóns que vostede refería como un éxito do orzamento do ano 22. E confiamos superalo demais. E non as incluímos. Por qué? Porque se estiveramos incluído, en este momento vostedes nos estarían acusando de que estábamos inflando as contas. Por iso non nos incluímos. E ainda así agora nos din que temos un orzamento pírrico. E casi nos comparan co orzamento do ano 2022, dicindo casi que era un orzamento bo. Recordolle que tamén votou en contra. Por lo tanto, en este caso, as súas declaracións non somente son torticeras e tramposas, sino que tamén son indocumentadas. En canto aos ingresos, seguimos a mesma liña: planificación, prudencia e solvencia. O orzamento está elaborado con previsións realistas, evitando desviacións, os ingresos manteñen un crecemento sostido, sen subas significativas nas tasas, salvo as actualizacións regulamentarias, que, como xa dixen antes, as tasas do lixo se iban a aplicar no ano 26. As transferencias do Estado medran gracias ao incremento das aportacións do Goberno Central. De feito, na liquidación que aprobamos, que levamos a pleno hai unhas semanas, a liquidación das transferencias do Estado trouxo 400.000 euros máis dos previstos. Pero teño que lamentar que as achegas da Xunta sigan conxeladas. O plan de cooperación cos concellos está conxelado. Nos manteñen obrigados a cofinanciar servicios como o SAF, ao 50%,
o pagamento da galiña azul. A Diputación, un ano máis, contribúe aos investimentos locais a través do Plan Mais Provincia, como se leva facendo nos últimos anos, logo de que gobernos progresistas puxeran en marcha este modus operandi en esta administración. En total, as transferencias que imos a recibir das administracións supramunicipais achegarán a máis de 3,5 millóns de euros, garantindo así unha cobertura dos servicios e unha estabilidade nas contas. En resumo, este orzamento que traemos a aprobación é unha ferramenta que vamos a intentar mellorar o día a día, que vamos a mellorar o día a día da veciñanza, porque melloramos os servicios en comprometer o equilibrio económico, vamos a atender o rural sin esquecer o urbano, apostamos por unha administración máis profesional e máis próxima e reforzamos o compromiso coa sustentabilidade, con políticas sociales e con igualdade territorial. Pedimos o apoio da Corporación para que este orzamento siga sendo unha ponte entre o que fomos e o que queremos ser. Un concello mellor, máis cohesionado e con futuro. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, varias cousas en relación co presuposto e con cousas que nos deixaron bastante preocupados da súa intervención. A verdade que facer determinadas afirmacións dicindo que se poñen en coñecemento da Fiscalía de Delitos con probas e que a propia Fiscalía di que non se continúa adiante é algo bastante grave que, eu creo que debería de ter en conta antes de facelas. Pero, xa sabemos como funciona isto, porque usted venos dicindo de comparativas tramposas, de que buscamos confundir a xente e demais. Mire, ojalá tuviéramos a posibilidade de comparar este presuposto do ano 2025 co presuposto do ano 2024, ou incluso co do ano 2023. Pero que non a temos. Esa é a realidade. Igual que, nas épocas de eleccións, ustedes non quixeron subir tasas, agora tampouco quixeron facer os presupostos. Cando usted di que é moi responsable e moi boa xestora en cuestións económicas, ao final o que vemos é que o que é unha auténtica irresponsable. Non nos colle por sorpresa que veña a facer esas afirmacións, porque temos que recordar cando nos trouxo un préstamo aquí fai uns meses, acusábanos de que pola nosa culpa os emprendedores iban a quedar sin axudas, o tema do transporte iba a quedar sin axudas, e ao final o que vimos na liquidación era que as partidas que estaban previstas para esas cousas non se chegaron a aplicar, pero, sin embargo, si os gastos de protocolo subían e asumían os importes previstos para esas partidas. Co cual, a única irresponsable, a única que decideu que as súas decisións gastar en protocolo en vez de nunha cousa ou noutra, foi vostede. E o que decía outro día de que este novo presuposto lle iba agora sí poder facer afrontar estas axudas este ano, como se o ano pasado non poidera, pois eso sí que é torticero, eso sí que é intentar confundir a xente e eso é o que consideramos que non é responsable. Por lo tanto, como decimos, vimos con unos presupostos nos que xa sabemos como funciona vostede a nivel económico. Vimos a liquidación, donde pretendía facerlle aos veciños que un préstamo era como un éxito económico no que tiña vostede na caixa, e realmente esta é a súa maneira de actuar. Fala de comparativas tramposas, pero se alguén fai comparativas tramposas aquí, esa é vostede. Vennos a decir que trae vostede un presuposto transformador para Silleda. Home, se botamos unha vista aos investimentos reais que se plantean neste presuposto, eu non vexo un só proxecto que sea transformador de Silleda. Esa é a realidade. Cando usted di que non estamos dicindo que isto son os presupostos que se dedican únicamente a temas de
de acondicionamento. Pois esa é a realidade. O que estamos vendo nesas investimentos reais é o que vostede nos di. Dinos agora que, ademais, 175.000 euros van para as cousas que lle piden no rural e que eso non se pode considerar como mantemento. Oiga, que os veciños do rural están tan abandonados que o único que lle piden é que, por favor, acondicione aquilo que teñen. Xa non lle piden cousas novas, só lle piden que lle arranxe o que teñen. Esa é a realidade. Vennos a vender como un proxecto transformador eses cartos que se van a facer para o mantemento das pistas. Porque están tan mal que tuvemos que pedir un préstamo para poder arreglalas. E iso é o que vai a ser transformador? Non, mire, transformador sería facer uns viais distintos, sería facer determinadas actuacións que veñan a dar novos servicios, pero que non é certo. O único que vai a facer é arranxar o que sai aí. E vai ter que arranxar porque o tivo abandonado durante todos estes anos. Esa é a realidade. E por iso falamos dun presuposto que o que ven a facer é un presuposto de mantemento. E a realidade é que volvemos a uns presupostos similares aos do ano 2021. E o que nos temos que preguntar é por que Silleda está nesta situación. E Silleda está nesta situación precisamente porque, ao final, todas as leas que levan ustedes tendo durante estes 2 anos de si me vou, si me quedo, de ahora sí que me vou, ahora veño, ahora marcho para Madrid, ahora fago unha cousa, ahora fago outra, ao final traslúcese en que no traballo do día a día, igual que xa o vimos co tema das tasas, pois non hai. E como non hai, pois este son os presupostos que traemos, ou que nos traen hoxe aquí a Silleda. Ven usted a falar de que son os ingresos asustados, que son os ingresos realistas, e isto, vendo o resume tanto da liquidación do ano 2014 como o deste ano, realmente preocúpanos. Preocúpanos porque realmente vende como unha gran labor ou unha gran nova para Silleda que se han aumentado as transferencias do Estado en 400.000 euros. Pero, oiga, que esas transferencias do Estado non llos dá a Silleda porque sí. Esas transferencias do Estado veñen para Silleda porque antes ya sacaron do peto os veciños de Silleda. Estas transferencias veñen dos impostos que pagan os veciños e o que está demostrando con ese gran aumento nestas transferencias é realmente a carga impositiva que están soportando todos os veciños nos últimos anos. E cando nos di que é realista, a verdad é que tamén nos deixa preocupados. Entre outras cousas, porque vemos que vostedes plantean en tasas, prezos públicos e outros un aumento de prácticamente 400.000 euros con respecto á liquidación do ano 2014. Prevé en impostos directos un aumento de prácticamente 200.000 euros con respecto á liquidación do ano 2014. E isto preocúpanos porque realmente son cousas que van a pagar todos os veciños de Silleda e que vai a aumentar a carga impositiva dos veciños de Silleda. E, pola contra, non vemos unha contrapartida nos investimentos que, como vostede nos intenta vender agora, sea transformadora, sea unha contrapartida para os veciños de Silleda que merezca ese esforzo no pago de impostos, non? Antes vostede decía que noutros lados habían subido o IBI. Recórdolle que levamos anos pedindo que baixen porque temos o tipo impositivo máis alto de toda a comarca. Pero, bueno, como decimos, ustedes sigan sobrecargando os veciños, pero, mientras tanto, vemos como non hai ninguna sola actuación prevista nin en saneamiento, nin en abastecemento no rural. E esta é a realidade. E esas actuacións transformadoras que tanto se vendían no noso concello, pois ao final non existen. Ao final, véndenos como gran actuación transformadora a remodelación dunha rúa.
E que o problema que temos é que nin siquiera saben escoller as rúas que precisan máis unha remodelación. Ese é o problema. E ao final o que están facendo é simplemente vir a paliar os problemas que hai no noso concello. E iso non é transformador, iso é simplemente arrasar o que está mal. Por lo tanto, vostede presentas aquí con unha serie de números que para nós en moitas partidas non están justificadas. Usted decía con respecto ao presuposto do ano 2022, pero é que temos que comparar, porque é o último que temos aprobado neste Concello, pero incluso nin siquiera mirando os datos da liquidación do ano 2024. Vemos un desfase de 200.000 euros na regulación do IBI urbano, de 150.000 no IBI de rústica. Vemos subidas que non veñen justificadas pola recaudación que se fixo no ano 2024. E, sin embargo, isto, danos unha suba neses ingresos que vostede pretende obter que para nós non están justificadas. E, ao final, o que vemos é que isto ten que vir a paliar eses datos. Bueno, usted decía, tamén decíanos en relación cos gastos de persoal. Mire, vou a dar un dato. Usted di que isto é realista e que é así. A subida nos gastos de persoal que vostedes plantean con respecto á liquidación do ano 2024, nos gastos de persoal, no capítulo 1 de operacións non financieras de gasto, pasa dos 3.163.441,73 da liquidación do ano 2024 os 3.600.000 presupostados para o ano 2025. É dicir, 450.000 euros máis. Supoño que a vostede isto non lle parece nada salientable e lle parece normal. Pero realmente a nós o presuposto que nos trae aquí é un presuposto que nos preocupa, é un presuposto que realmente xenéranos moitas dudas que entendemos que non é transformador por todo o que lle decimos e para nós este é o presuposto da nada e da maquillaxe. Este é o presuposto que vostede nos trae. E non lle estamos botando a culpa aos funcionarios. Os funcionarios fan o que o grupo de goberno lle pide. Tanto cas tasas como cos presupostos. Que marcan as directrices é o grupo de goberno. E despois, os funcionarios levanas a cabo. Así que non nos bote a nosa culpa nin de faltarlle o respeto, nin fazer nada. Se ustedes non lle mandan outras cosas aos funcionarios, é problema seu. Por parte do Bloque Nacionalista Galego. Ben, o que está claro aquí para este debate dos orzamentos é que levamos 2 anos cun orzamento prorrogado, incluso cando o goberno contaba con maioría absoluta, non tiña ningún problema para aprobalo, pois tampouco tivo interés en facelo. Preguntámonos por qué? Pois porque 2023 era ano electoral e non lles interesaba, da mesma maneira que tampouco lles interesaba subir a taxa do lixo despois de facer un novo contrato. Ben, desde o BNG sempre pedimos por activa e por pasiva desde que chegamos aquí que era necesario para Silleda facer uns orzamentos para poder fiscalizar de mellor maneira o goberno e saber en onde van destinados os cartos de todos os veciños e veciñas. Nese sentido, o BNG sempre estivo aberto a negociar tanto a súa realización como a súa aprobación e despois de máis de 4 reunións de negociación, o que sí que nos quedou claro, e temos que dicilo aquí, é que vostedes en ningún momento estaban realmente abertos a negociar. Vamos comezar polo principio. Analizando estes orzamentos, nós, nesa negociación, plantexamos un aforro recortando en varias partidas de pequenos gastos. Por exemplo, vamos poñer 2 exemplos, recortar o gasto en servicios postais. Dende o BNG non vemos normal gastar 6.000 euros e mandarlle cartas aos veciños para a inauguración dun consistorio ou recortar gastos en gasoil, onde nós propuxemos que se repostara de forma máis barata. Con ese aforro tamén fixemos 2 peticións. Unha era mercar unha máquina para mellorar o mantemento dos campos de fútbol de herba artificial que son usados por unha cantidad moi elevada de persoas ao longo de toda a semana.
e máis o arranxo de humidades da nosa biblioteca municipal, porque é de vergonza que a día de hoxe a xente teña que ir estudiar e pasar frío, aparte de como están en condicións pois todos os archivos e todos os libros que ali están guardados. Mira ti, se dende o BNG somos radicais que estamos pedindo cousas inasumibles para este goberno. Pero, bueno, vamos seguir. Tamén lle demos prioridade a dúas obras moi importantes, como era o patio cuberto do CEIP de Silleda e máis o arranxo do teito do Centro de Saúde de Bandeira. Aínda estamos esperando que se nos aclare cales foron as negociacións que se tuvo por parte do goberno ca Xunta, porque o que primeiramente estaba presupostado, pois esa cuantía baixou moito. Vemos que a Xunta, que iba a pagar e aportar 125.000 euros por dúas obras, ao final vai aportar só 50.000 euros por unha obra que vostedes mesmos valoraban en 150.000 euros. E a outra obra, pois xa temos que pagar íntegramente desde o Concello. Un éxito de negociación, a verdade, pero tanto éxito como a negociación destes orzamentos. Por último, e non é menos importante, aquí sí que temos que pararnos, temos que dicilo, que é unha vergonza. A alcaldesa sabe mellor que ninguén, con toda a experiencia en política que ten, da que alardea sempre que pode, que os acordos están para cumprirse. Entón vamos falar da rede de traída de augas, que sí, dicímolo, tivemos que pedir que se incluíse unha partida específica dentro destes orzamentos, que xa adianto, non está a partida, non existe. Entón, temos que recordar que unha partida para a rede de traída de augas era un acordo que foi firmado, un compromiso para a investidura no ano 2023. Vemos que o Partido Socialista pois non quere cumprir ese compromiso adquirido públicamente co BNG. Entendemos pois que non considera prioritaria a atención da saúde pública, porque a auga non é un capricho que teñamos aquí o BNG, senón que a auga é básica para a vida, e en Silleda pois moitos veciños e veciñas pois non teñen auga potable nas súas casas. Entendemos que en 2023 era importante porque, claro, nese momento apremiáballe que se aprobaran os seus salarios. A día de hoxe, pois, xa están máis que aprobados. Con isto, o que veñen a demostrar é as súas prioridades e temos que deixalo en riba da mesa. O que demostran é que non nos podemos fiar da súa palabra. Porque non é soamente que nós tiveramos que pedir unha partida para que se incorporase nos orzamentos, senón que, como di o refrán, contra o vicio de pedir, hai a virtude de non dar. Entón a nós quíxosenos comprar cunha falsa partida de 27.000 euros para a rede de traídas de augas. Iso é o que vale para vostedes a saúde pública de Silleda. Partida que, volvo a repetir, nin sequera está dentro dos orzamentos. Pero vamos falar tamén do orzamento en cuestión. Vamos entrar. Este orzamento, para nós, é un reflexo das prioridades deste goberno e da falta de atención a todas as carencias que ten este Concello. Porque se analizamos as partidas, soamente 2 contratos absorben 1,1 millóns de euros. Contratos que vostedes mesmos firmaron a finais do anterior mandato e que hipotecaron as futuras corporacións por 14 anos. Por certo, contratos que nin sequera están facendo cumprir. Falo do contrato da luz pública e falo do contrato do lixo. Falemos de como lles gusta a vostedes, xa o dixo anteriormente o meu compañeiro, facer negocios cas empresas e subcontratar o traballo. No contrato da luz denunciábamos a semana pasada o escándalo de que a empresa está demorando a revisión dos prezos de enerxía para quedarse co aforro. E aquí ninguén di nada. Vostedes non din absolutamente nada. Bueno, pois os veciños pagan a festa do seu bolsillo. E queredes que recordemos tamén cando tivemos que denunciar os camións do lixo, que a día de hoxe non sabemos se son novos ou nos están metendo camións vellos. Bueno, é bochornoso, e o que lles debería caer a cara de vergoña é que con todo isto, con estes 2 contratos, cando un veciño ven a pedir unha luz pública ou cando un veciño ven a pedir que quere levar a auga potable hasta a súa casa, ten que poñer do seu bolsillo. Esas son as súas varas de medir. Paréceme indignante. Parécense cada vez máis ao Partido Popular. Respecto aos investimentos que anuncian, tamén temos que dicir aquí que destacamos a suba do gasto que está destinado aos desbroces e á limpeza de vías municipais, que foi unha das cousas, como dixo anteriormente, que exiximos nós na investidura, e que este ano esperemos que esta suba sirva para que se faga cumprir este acordo e deixen de facer o ridículo como fixeron ano pasado cun calendario absurdo que nin sequera cumpriron. Vamos seguir sumando cousas que non cumpre este goberno.
Ben, despois tamén falamos da reforma do local social de Saídres. Sí que aparece nos orzamentos, parecenos moi ben que estea reflexada. Agora mesmo falou de outras reformas noutros locais sociais, pois faga un compromiso co rural e poño nos orzamentos tamén, porque agora mesmo dixo que escoitaba os veciños. Estes 18 anos facía oídos sordos, non? Escoitaos agora mesmo, non? Porque tal e como dixo tamén na suba da taxa do lixo, parece ser que o rural está moi bonito fomentar que a xente vai a vivir para o rural, pero que non se pode penalizalos por vivir no rural e non vivir no casco urbano, que ese é o que parece que quixo dicir nas súas declaracións. Ben, a realidade de todo isto, o que nós vemos é que non hai partidas que sirvan para acometer as reformas estructurais que melloren realmente a calidade de vida dos veciños. Porque sabe o que mellora a calidade de vida dos veciños? Vamos a dicir unhas cantas. Ter acceso a auga potable, ter un bo saneamento, ter un acceso rodado en condicións, ir estudiar á biblioteca e non pasar frío, ter as rúas ben iluminadas, ter unha boa accesibilidade e moitísimas cousas máis, como esta, que a toda agora non lles interesou paliar. Entón, en resumo, e xa vou acabando, o Goberno está preocupado agora por facer fotos e ensinar o moito que din que fan nun vago intento por intentar maquillar anos de deixadez de moitas cousas. Para nós, son un goberno que non ten un proxecto propio para Silleda, nin ten ganas, nin ten ambición máis alá da ambición persoal por manterse no poder e por asegurar o seu futuro. Só gobernan en modo electoral, están pensando xa na campaña de 2027 e non pensan nas necesidades reais da xente. Dixo antes que había unha diferenza entre o que foron e o que queren ser. Siguen sendo os mesmos, non hai diferenza ningunha. A diferenza é que o BNG está aquí. O BNG quitoulle a maioría absoluta e nós sí que vamos dende o BNG seguir traballando, seguir presentando propostas e traer a este pleno as prioridades. E máis que nada, estamos aquí para controlar os seus chanchullos que teñen montados cos contratos públicos. Bueno, antes de empezar con este debate, quedarme con esa frase final, que a verdade é que estou moi sorprendida. Eu vouches a recordar, en relación ao debate anterior, que no ano 2013, que en este Concello subiron as tasas un 120%, por responsabilidade o Grupo Partido Popular e o Grupo de BNG se abstiveron en esa suba. Hoxe votaron en contra cando teñamos obligación de aprobalas por lei. Eu simplemente pido que fagan unha reflexión de por qué ahora que o BNG está aquí en Silleda, ahora que o PP sabe que se pode apoiar neles para poder tumbar as propostas, as tumban e permitiron que no ano 2013 este Concello subir as tasas un 120%, non un 80%, e non había obrigación legal. Ben, vamos a facer un repaso moi rápido polo que dixo o Partido Popular. Nos falan de que nos culpan de 2 anos sin presupostos. A mí, bueno, podo entender que nos podan acusar de eso o Grupo Nacionalista, pero vostedes que temos aquí alcaldes do Partido Popular como de Rodeiro que votou 10 anos sin orzamentos, aí non, vostedes eso non lle preocupa nin lles molesta. Os veciños do rural nos piden o que necesitan, porque son un poquinho máis sensatos que vostede. Nos piden o que necesitan, porque son máis sensatos que vostede. E estou xa un pouco sorprendida de que volvan a repetir o tema de que non hai traballo en este goberno. Eu invito-os a ir pola rúa e preguntarlle a xente se este goberno traballa ou non traballa. E tamén nos dicía que non sabíamos escoller ni siquiera rúas para arreglar. Eu vou a recordar que as rúas que se escolleron para arreglar, tanto esta rúa Progreso como a Avenida do Parque, como a rúa que vai na Avenida Antón, na Avenida Arturo Pérez Lázara, como os proxectos que temos postos en marcha encima da mesa corresponden ao acordado no Plan de Mobilidade Urbana Sostible, redactado en colaboración con todo el tejido social, educativo y cultural de este ayuntamiento. En el PEMUS, tamén estaba en ese PEMUS los caminos escolares seguros que se tumbaron en este ayuntamiento. Antes falaba vostede que subimos moitísimo o tema de personal e que non é certo que contamos. Bueno, pois, mire, vou a dar un dato. Hai unha suba de personal e 80.000 euros que acabamos de pagar en Seguridade Social por impagos da concesionaria de Pedrosas e Rojas. Seguimos pagando todavía cuestiones de todavía ese contrato do SAF. Por lo tanto, hai que meterlle máis recursos aí. Este é o contrato, este é o, decía vostede, o orzamento da nada e do maquillaxe.
que non é un orzamento transformador. Eu non comparto con vostede e despois, cando falemos durante a intervención do BNG, voulle explicar por qué. Facer orzamentos é negociar. Sempre estiveron vostedes abertos a negociar. De feito, tivemos efectivamente 4 reunións nas que quedaron claro que non estaban abertos a negociar. 4 reunións que retrasaron a aprobación deste orzamento porque esperamos, en moitas ocasións, pola súa resposta, e porque nos sentamos con vostedes, porque lle presentei 4 ou 5 veces a tabla, analizada ao detalle, con transparencia, con rigor, para que vostedes a puderan entender facilmente e que non tiveramos problemas a hora de ter diferencias de interpretación. Falan vostedes de que redujeron pequenos gastos e aceptamos esa reducción de pequenos gastos E con eses gastos decían que tiñamos que comprar unha máquina de herba artificial e arreglar a biblioteca municipal. E nós aquí lle plantexamos 2 cousas. Unha, a máquina de herba artificial que queren comprar para a picada do campo é unha máquina que estaría seguramente o 70 ou 80% do seu tempo parada. É unha inversión que sería moi boa para facer entre todos os concellos da Mancomunidade do Deza. E así ya trasladamos a Mancomunidade e está en este momento para comprar esa máquina. Se queren vostedes, compramos outra máis para o Concello de Silleda. Pero creo que é innecesaria. Falan vostedes de que nos pedían arreglar a biblioteca municipal e trasladamos en esas reunións que tivemos que a biblioteca municipal merecía unha reparación moito máis integral do que vostedes estaban plantexando e que tiñamos unha dificultade engadida, que era que tiñamos todavía ali un centro de transformación de Telefónica e que estábamos negociando con Telefónica para a retirada e que lles pedíamos con o noso compromiso de que íamos a retar o proxecto de preparación integral da biblioteca cando tiveramos a certeza de que se iba a retirar dali o centro de transformación. E hoxe podo anunciar, e espero que me escoiten, porque podo anunciar que temos xa o compromiso da Telefónica de retirada dese centro de transformación no plazo máximo de 1 ano e medio. Polo tanto, vamos a presentar xa os proxectos para poder facer esa remodelación e poder ir cambiando a biblioteca e ampliando os seus servicios. Por lo tanto, sería outras cuestións cumplidas. 2 e as 2 cumplidas. Falaban tamén vostedes do patio cuberto do Cebia Silleda. Falamos con vostedes. E eu, o primeiro día que me sentei con vos, dixenlle, eu estimo personalmente que este patio pode estar en torno aos 125.000 euros e outros 125.000 euros para a casa para o patio cuberto. E nos empezamos a traballar e buscamos posibilidades de financiar eses patios. O viu todos os cidadanos de Silleda, nos reunimos co Conselleiro de Educación e nos reunimos co Conselleiro de Sanidade. E nos dixeron, vamos a pagarvos ao 50% das 2 obras, cando non tiñamos, no caso do colexio, por qué? Tiñan que pagar no 100%, e asumimos. E contratamos os proxectos. E cando fomos a falar cos profesores o colegio, nos dixeron que eles querían facer un patio de uns 100 metros cuadrados diante en forma de visera, como está colocado no Concello da Golada. De maneira que se pudiera incorporar unha zona interior e unha zona exterior do patio, todas ao aire libre. E que, ademais, intentáramos que non se perjudicaran as canchas de baloncesto que había ali. Encargámoslle un proxecto técnico a unha arquitecta de Lalín e fixo un proxecto técnico polo importe que ela puxo. Quizás as miñas previsións eran moi optimistas, pero o certo é que a Consellería de Educación vai no executar durante o período do verán. Por lo tanto, outro compromiso que nos pedían cumplido. Falan tamén vostedes do arranxo do Centro de Saúde da Bandeira. En ese caso, incluímos o 100% da obra, segundo o proxecto redactado por a mesma arquitecta, dentro do orzamento. Outro compromiso cumplido. Vamos con 4. Despois, o que nos decían é que os acordos están para cumplirse, que é unha vergonza o que fixemos, e que nos pedían que incluíramos unha partida específica para o tema do abastecemento e o saneamento. Eu vou explicar. Temos no orzamento que vamos a levar a aprobar este ano 350.000 euros para obras propias. E temos un servicio municipalizado. Temos un albañil e un fontaneiro e un palista no Concello que poden facer as obras como fixemos nos últimos anos. Temos
No ano 2011, abastecemento en Cortegada e Taboada. No 12, en Saídes, Vilaverde, Quintela e Andamollo. No 13, Toxa, en Ponte, en lugar do Trasdosisto do Centro Social. Na renovación dos tubos da traída da Pereira en Laro. No 14, a parroquia completa do Castro. No 15, en Chapa, dende Medelo ata o cruce de Chapa, que é Nacional 525. No 16, en Sachocos, en Negreiros. No 17, todo Rellas, a parroquia de Rellas. No 19 no 20, renovouse todo o tramo que quedaba de tubería vella no núcleo de Silleda e se ampliou a captación de bandeira cunha nova en Escuadron, cun Braus. No 21, se ampliou a traída de agua en Manduas hasta o lugar de Castro e mellorouse o sistema de bombeo de Taboada. No 23, adquireuse unha nova bomba para a estación de bombeo de Chapa. No 25, estamos empezando a facer obras, fixemos xa obras en Trasfontao, estamos xa con compromiso cos veciños de aproveitar as obras viarias para arreglar, facer o abastecemento en Chapa. Eu lle pediría que se me poden escoitar e agradecería moito porque... Gracias. Porque estou aquí explicándolle todo o que facemos. Sí, Paula, un breve inciso, porque nós temos tamén que preparar a nosa resposta e cando nós estamos falando, ti tamén estás pintando cousas, temos tamén dereito a traballar. Entonces non nos volvas dicir, un respeto ao noso grupo político. Me estades dicindo que non cumplo con meus compromisos. Non, nos escoitamos, estamos falando entre nós, que somos un grupo político, e temos dereito a preparar a nosa intervención de resposta. Por lo tanto, igual que nos a ti respetámoste totalmente, no momento no que intervimos, non estamos dicindo que estás facendo, nós estamos aquí falando e preparando a nosa intervención. Ben, me estáis acusando de que non cumplo cos compromisos. Estou leendo os compromisos deste ano 25, vale? Que son Trasfontao, Chapa, aproveitando as melloras viarias que van a comenzar nos vindeiros meses. En Ponte, que está pendente de autorización dun topo que vai cruzar a carretera da estrada autonómica. E tamén temos peticións de veciños en Lamela, en Río Calvo e de Regalada a Pena do Camiño en Oleiros e Cortegada, que imos atender. Por tanto, non podedes decir que non imos a facer obras de abastecemento e saneamento. Estas son as que están comprometidas para este ano. E así imos a facer. E así vos los trasladamos o día que tivemos a reunión. Claro, a diferencia é entre poñer unha partida de 27.000 euros ou pagar unha empresa cos gastos generales, co beneficio industrial e co IBE. Se o que queredes será eso, entón temos un problema. Porque vámoslo facer cun servizo municipalizado. Por lo tanto, outro compromiso máis cumplido. Das cousas que nos pedíades. Pero, ademais de todas estas actuaciones, o Concello de Silleda tamén colabora ca veciñanza, e aí sí colabora ca veciñanza, que decías ti, Erea, na mellora das traídas e a adopción de novos depósitos. Hai pouco tempo terminamos, que o concelleiro Iván o conoce, de colaborar cos veciños de Laro, ca máquina municipal abrindo as zanjas para que pudieran meter a súa traída municipal privada. Por lo tanto, tamén aí o facemos. É así, non, Iván? Vale, perfecto. Perfecto. Diego, porque non vayamos a tal. Por tanto, outro compromiso máis que está cumplido. E no tema de saneamento, tamén o comentamos. Levamos a Consellería de Augas, a Consellería correspondente, todo o que é o proxecto de mellora do saneamento en Lamela. E foi rexeitado, por caro. E voltamos a falar con eles. E propuxemos unha alternativa, que era dotar de saneamento a todas as casas que están situadas na carretera nacional 525. E nos dixeron que leváramos o estudio e que aí poderíamos empezar a falar. Polo tanto, aí temos outro compromiso máis cumplido. E falamos tamén, que tamén o fixemos, estes días en Manduas, aproveitando as obras que facemos de mantenimiento de vías, metimos tamén tubos de ampliación de saneamento na parroquia de Manduas. E o fixemos con personal municipal, porque temos un servicio municipalizado. E o podemos facer. E despois, cando falan vostedes de que non temos proxectos transformadores, miren, transformar unha población non é solamente poñer ladrillos ou abrir zanjas e tubos. Transformar unha población é estar dentro dun plan piloto de urbanismo dos cuidados. Transformar un pobo é poner en marcha dúas comunidades enerxéticas, unha delas se reúne agora nas vindeiras semanas, e tamén ter unha xenda 2030, e tamén participar con 10 concellos máis de toda Galicia nun PERTE da auga, e tamén desarrollar o cinturón verde que recollido que está no PEMUS, ca Avenida do Parque, ca remodelación da rúa Antón Alonso Ríos ata a residencia, incluindo o barrio de Outeiro e a calle Outeiro. Ter proxectos transformadores é o proxecto con unha colaboración público-privada da piscina no que estamos traballando.
Ter proxectos transformadores tamén é mellorar a seguridade viaria dos veciños e as veciñas deste Concello. Ter proxectos transformadores é tamén conseguir vivendas a través da Sareb, que xa lles anuncio tamén que, ademais do edificio da Avenida do Parque, da Avenida da Estación, van tamén a arreglar o edificio que teñen na Avenida do Parque. Eso é un proxecto transformador. E tamén un proxecto transformador negociar co Ministerio a instalación de 4 novas antenas de telefonía para elevar o 5G a todo o noso rural. Entón, non me poden decir a min que non estamos facendo proxectos transformadores, porque a verdade é que non ten sentido. E eu volvolles a chamar a atender a man outra vez con este orzamento. Falámolo moitos días. Nos non faltamos a nosa palabra. Das 5 cousas que dixéchedes, volvo a repetilas, a máquina de erva artificial se está comprando, o arranxo da biblioteca municipal e xa pode ser unha realidade xa porque conseguimos acordo con Telefónica, o patio cuberto de Silleda está xa en financiación pola Consellería de Educación, o arranxo do centro social, do centro de saúde está xa no orzamento e o meu compromiso de executar as obras de abastecemento queda claro nos 350.000 euros que temos de obras propias que vamos a aprobar en este orzamento. Polo tanto, quizáis nos teñamos que fiar un poquinho máis das palabras de todos. Quizáis nos teñamos que fiar un poquinho máis das palabras de todos. Espero que ao final non teña que decir eu que tampouco me podo fiar da súa. Cando fala vostede da luz pública, e eu quero... Iso bueno deixa para o final. Fala vostede da suba dos gastos tamén, dos desbroces, evidentemente. Subimos porque sacamos un proxecto moito máis ambicioso do que tiñamos no ano pasado nun orzamento prorrogado. Precisamente para darlle resposta á súa demanda. Outra máis cumplida. Outra máis cumplida. E no tema dos veciños de Saídres, vais a facer un local social conforme ao que eles decidiron. No referéndum, entre eles, nos fomos ali e dixemos: que queredes facer? Ou arreglamos un ou arreglamos o outro. Vos decidides que facemos cas escolas vellas e votaron e decidiron que demoléramos as escolas vellas e fixemos o proxecto. E está no plan Concello, está no plan máis provincia e está no orzamento. Porque nós escoitamos os veciños, pero os escoitamos hoxe, onte e durante todos os anos que estivemos aquí. E os escoitamos, con referendos incluso. Para poder facer esta casa se fixo un referéndum. Para os festivos locales se fixo un referéndums. Nos escoitamos os veciños, pero fixemos sempre. Sempre. E me sinto moi orgullosa de telo feito. Din vostedes que non hai partidas para mellorar a calidade de vida. Eu creo que o que hai son moitas ganas de facer cousas polos veciños. As traídas de agua acabo de demostrarlles agora que están todas programadas. As rúas ben iluminadas, xa lles anuncio agora, e por eso quería deixar o da luz para o final, que se vai a facer xa, antes de que remate este mes, a renovación de toda a iluminación da rúa María Colmeiro, da rúa Venezuela, da rúa Outeiro e da rúa San Isidro. Entón, outra cousa máis que tamén vamos a cumplir. Por lo tanto, eu creo que despois de todo o que falamos deste orzamento, despois de todo o que falamos deste orzamento, non podedes decir agora que non estamos cumplindo que nos está despedindo. Non me podedes decir que é unha vergonza que non cumplamos os nosos acordos. Non podedes decilo. E sobre os contratos, eu teño aquí un informe da OXI que o poño a vosa disposición, despois o podes levar se queredes. O contrato con Ferrovial pola luz se firmou o 26/6/2023. Había 2 meses de carencia, que era cando podían empezar eles a facer as obras, o 26/8/2023. Tiñan que ter esas obras terminadas o 26/2/2024, 6 meses despois. E, polo tanto, a primeira revisión de precios se tiña que facer o 26 de febreiro de 2025. Fai pouco máis dun mes. E por que non se fixo? Se fixo porque, a pesar de que as obras están finalizadas, o que non se diron terminado foron as melloras.
E o interventor non nos permitía modificar non nos permitía facer a modificación de contratos, a final de obra, se non estaban as melloras feitas. E nos sentamos con Ferrovial e analizamos que facíamos con esas melloras, porque algunhas delas era a instalación dos drivers das farolas, un mecanismo que levan as farolas para o control, un mecanismo eléctrico. Non sei tampouco explicar ben que 890 drivers para cambiar en farolas que eran relativamente novas. E que falamos con eles e dixemos non ten sentido ningún que cambiemos de golpe todos estes drivers cando están en bo estado moitos deles. Polo tanto, o que fixemos foi renegociar as melloras e co aforro que temos deses drivers é cando vamos a facer agora a sustitución total das farolas, repito, da Rúa María Colmeiro, da Rúa Venezuela, da Rúa Outeiro e da Rúa San Isidro. Unhas farolas que estaban en moi mal estado de conservación e que a propia Oxi nos recomendou que as quitáramos. Pero a maiores, estamos tamén facendo un control do contrato, porque xa vos lo dixen outro día na comisión informativa, hai un erro de inventario dunhas 90 farolas en todo o territorio. 90 farolas que non se recolleron no inventario original do contrato e que aparecen agora. Teñen un custe aproximado de cambio de uns 35.000 euros e un consumo máis ou menos anual de 2.800 euros ao ano. Isto teñemos que facer no modificado do contrato, que necesitamos para facer tamén a revisión de precios. E, polo tanto, que estamos facendo? Esperando o que diga o Ministerio. O Ministerio de Industria, por este contrato, vai abonar o Concello de Silleda Ferrovial unha cantidad de 48.000 euros mínimo polos CAEs, que son os aforros energéticos que se ten, que están ahora mismo en vigor despois da posta en marcha deste contrato. 48.000 euros, que por un lado está a reducción inmediata que temos por cambiar as luces a LED e tamén unha reducción menor polo gasto que temos de noite nas farolas. O Ministerio ainda non se pronunciou. Con esos 48.000 euros queremos ver a posibilidade de poder abonar esas luminarias non inventariadas. Por eso estamos esperando. E dirán vostedes, están esperando. Hai razóns para esperar. Pero que a máis, en este informe que teño aquí, que é un informe firmado pola Oxi que eleva este tema, eu entendo que este contrato é difícil de interpretar sin apoio técnico, vale? Pero antes de cuestionalo ou criticalo, quizás poderías ter vido por onda nós e preguntarnos que pasaba con el. Porque en este informe, donde a nosa ingeniería, a Oxi, introduce a fórmula matemática que está recollida no contrato e que di que o consumo, a fórmula, o valor é cero desa fórmula que corresponde ao precio directo do mercado do ano precedente, é dicir, o ano 22 fala dun consumo medio calculado según os datos do MIE de 73,50 megavatios hora, e o valor E' que corresponde aos deste ano é de 84,27. Facendo a operación, o que concluye este técnico é que sería de facer a revisión con data 26 de febreiro do 25, que é o que nos exigen vostedes, sería unha revisión de precios á alza, xerando así un sobrecusto para o Concello de Silleda. Están aquí os cálculos, está aquí a tabla que poden vostedes consultar e ver con o noso técnico da Oxi, cando queiran. Porque a isto se dedica a alcaldesa. A defender al Concello. Que fecha? De que? A partir da vosa denuncia. Porque yo pedí, pero esto vímoslo con vos, vímoslo con eles, vale? Pedille para que non fora eu que vos tivera a contar as cousas. De feito, creo que terminou o día 8 de madrugada. Entonces, eu, de verdade, vos pido, eu creo que das cousas todas que falamos, vos pusimos encima da mesa a posibilidade de que dividíramos o Plan máis provincia no 75% de obras a decidir por nós e un 25% de obras a decidir por vos. Puxemos encima da mesa todas as posibilidades. Traballamos de verdade, traballamos un montón para intentar conseguir máis recursos de onde fora, para asumir as vosas peticións, que sobrepasaban ese 25%. E o conseguimos. Ahora non me podes decir
que non negociamos. Non me podes decir que é unha vergonza que non escoito o que decides. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, Perdón, Ignacio, porque se me esquece unha cousa que creo que é importante tamén en relación ao tema de abastecemento e saneamento. E tamén te vai influir a ti no teu debate. Discúlpame que te interrumpira. Hai que ter en conta que o saneamento e o abastecemento en este Concello, todo o que dixen antes, son relaciones de obras que fixo o Concello. En algunhas delas con aportación da Xunta de Galicia, pero maioritariamente feitas polo Concello de Silleda. Eu creo que o que tiñamos que facer era xuntarnos toda a corporación e reclamar á Xunta de Galicia os recursos suficientes para dotar este Concello de saneamento e de abastecemento como se merece. Bueno, vamos a ver. Bueno, como empezaches a anterior, como empezou a anterior intervención facendo unha reflexión sobre a tasa de basura, pues, creo que lle quedou claro que nós o que lle pedimos é que faga usted unha reflexión sobre a tasa que nos traen aquí. Eso é o que lle pedimos e o que debería facer. Bueno, a verdad que moitas cousas, por empezar por alguna, cando decíamos das rúas escollidas, as rúas escollidas entendemos que non eran as que se atopaban peor cando se decideu actuar nelas. Vostede fala do plan de mobilidade urbana sostible e que xa estaban reflexadas nesas rúas, pero a Rúa Progreso xa viña avanzado todo o proxecto e toda a cuestión para remodelala antes do plan de mobilidade. Por lo tanto, o que nos ven dicindo con estas rúas escollidas e que nos ven a vender ahora como grandes melloras a iluminación na Rúa María Colmeiro e demais, que a iluminación na Rúa María Colmeiro era unha prioridade desde fai moitísimos anos. Calquera persona que pase por ali sabe a iluminación que hai, ou na Rúa Venezuela. O que é increíble é que nos veña a vender vostede agora aquí como un gran logro todos os problemas que se veñen derivado dun contrato como de iluminación que vostedes fixeron. É o que nos está dicindo. É dicir, todo eso non estaba previsto, parece ser, no contrato de iluminación. Todas as melloras que se preveían ou todas as melloras que se pediron realmente non eran necesarias. Sí, é o que nos está dicindo. E por eso están pedindo que a sustitúan por outras cousas máis necesarias. Vostedes son os que fan, os que pagaron por un pliego de licitación. Isto é o que pasa cos contratos que se están facendo nese Concello. Vostedes din que traballan moito, pero ao final vemos que isto ven un problema detrás de outro na execución do contrato. E esta é a realidade. Realidade como a que nos ven a decir ahora que sí, que aumentan moito, que sai o colmo, os temas os cartos en gastos de persoal, porque parece ser que hai unha sentencia contraria ao Concello que lle fai pagar 80 e pico mil euros. De quen é a responsabilidade deses 80 e pico mil euros que hai que pagar? Non diga que non. De quen é? Quen se empeñou en facer a prórroga do contrato do SAF cando tanto dentro do Bloque Nacionalista Galego como dentro deste grupo lle estábamos dicindo os problemas que había reiteradamente e que non se procedera a prórroga? De quen foi esa responsabilidade de seguirlo mantendo? Claro, cando o BNG fala de chanchullos nos contratos, bueno, pois a mellor hai que ver as cousas nunha perspectiva máis amplia para saber o que pasaba e por que o mellor había que seguir mantendo esa empresa nesa concesión. Isto é o que dá. O sea, que non nos veña a decir ahora como, oiga, é que temos que seguir pagando. Non, ese problema se generaron vostedes e están pagando os veciños todos pola súa negligencia e por non querer escoitar o que lle decían dentro dos grupos da oposición e o que lle decían as traballadoras do SAF e dos problemas que se estaban vendo continuamente nese momento. Vennos vendendo obras en abastecemento e saneamento. Eu quedeime con unha, a sustitución da bomba no bombeo de Chapa no ano 23. Oiga, nese bombeo había dúas bombas, unha inutilizada e quedaba esta que non daba abasto para bombear e que estaba actuando dunha maneira sobredimensionada. É unha inversión, é unha mellora, non? Oiga, é que ou cambiaban a bomba ou non había
auga, esa é a realidade. E tuvo que facerse de urxencia porque Valdeira estaba sin agua, co cual non nos veña a vender como actuacións de abastecamento e saneamento cousas que son reparacións propias dun servicio. Porque venos dicindo vostede aquí que ten 350.000 euros para as obras de abastecemento e saneamento. Ahora descubreu que nas cousas que subcontratan pagan gastos xerais e pagan determinadas cuestións, pero que anda que non se fartaron de externalizar e de pagar todas as cuestións, de externalizar traballos, proxectos continuamente, cunhos criterios, a verdad que moitas veces na petición de ofertas bastante cuestionables, E se quere, tomamos un café e explico yo. Pero que nos veña dicindo que ven con 350.000 euros como a gran panacea do saneamento e abastecemento, cando hai que recordar que tamén en ano preelectoral se presenta na parroquia de Alameda con un proxecto que a xente lle dou a risa e que vostede cifraba en 450.000, que era absolutamente inviable, e que pensaron que os veciños eran parvos. E claro, os veciños dixeron que lle foran a tomar pelo outro lado. Entonces, seamos serios. Seamos serios. Si nos ven a decir que estas son as grandes melloras e os grandes proxectos transformadores para a Silleda, pois a verdad é que, bueno, é máis que cuestionable. Home, dinos vostede que aumentaron as cantidades nos desbroces porque este ano van a facer unha campaña de desbroces máis ambiciosas que a do ano pasado. Oiga, esperemos. Pode recordar o que pasou o ano pasado, cando se empezou a desbrozar, é dicir, o que pasou ca empresa. Alégrame que queira ser máis ambiciosa que o ano pasado. Porque o ano pasado foi vergonzoso. Vergonzoso. E sigue sendo, pero bueno, usted considera que todo isto é pois, o que debe facer. Mire, ao final, usted sempre intenta botar balos fora da súa incapacidade para conseguir cousas de determinadas cuestións, pídenos que nos pidamos e tal, pero certo que despois, cando ven un conselleiro a este concello, a nos botanos da reunión, co cual, pois mire, dificilmente podemos facer nada. Se usted é incapaz e nos ven dicindo e bueno, pois votando contra outra xente neste pleno, pois a verdade é que non é a maneira máis acorde para intentar conseguir cousas. A nos falarnos de outros concellos, a nos o que nos preocupa é o Concello de Silleda. E onde temos voz é no Concello de Silleda. Non temos voz no Concello de Rodeiro, nin da Golada, nin de Lalín, nin da Estrada, nin de Vila de Cruces. É dicir, nós, onde temos que manifestar a nosa opinión e onde temos que fiscalizar é aquí. Entonces, pois, aquí é onde llevimos dicindo o que hai. Realmente, bueno, pois o que acabamos de vivir neste pleno é unha boa mostra do que pasa no Concello. Do que pasa no Concello e do que sufren finalmente os veciños de Silleda. Dos grupos que están continuamente en leas un cos outros. E están en leas porque, como ben dixo a voceira do BNG, ustedes non son xente de fiar. Non son xente de fiar, non cumplen ca súa palabra. Ao final, pois, intentan facer ir sempre un pouco de espabiladillos, de intentar ser os máis listos da clase, e ao final veñen os problemas. E iso é realmente o preocupante deste Concello e, sobre todo, deste grupo de goberno que, entre outras cousas, pois vemos como esta maneira de actuar pois trae problemas, como estamos vendo co albergue da Bandeira. Un albergue que ten unha sentencia, polo que vimos na prensa, na que aparte hai o malestar, tal como se trasladou pola propiedade, por esa xogada que se intenta facer recalificando esa finca. Sí, é así. É así. Diga usted, sí, ai, Dios mío, pero que o problema é que non é a primeira vez que pasa neste Concello e que eso despois acaba tendo consecuencias
acaba tendo consecuencias. E podemos preguntar pola Carballeira de Silva porque non se poden facer as días festas, podemos preguntar por moitas cousas, e a que responden esas cuestións? Porque ustedes creen que son máis listos que os demais, e ao final, como volvemos a repetir, e como dixo a voceira, non son xente de fiar. E iso é o que pasa e é o que fai que, ao final, pois, o Concello este na situación a que este, que se nos veñan presentando pois unha tasa como a que se nos traía, que se nos traigan estes presupostos como se nos traen, e realmente pois o que nos fai é preguntarnos algunhas cousas, non? Porque isto realmente é tremendo. Primeiro que sí quero corregir a voceira do BNG é que dixo que cada vez vostedes se parecían máis ao Partido Popular. E iso sí que non llevo a consentir. Eu estou de acordo tamén. Polo menos, nos somos de fiar. Non somos de fiar. Entonces, isto é outra historia. E polo menos, ni siquiera podría pronunciarse porque polo menos con nós nunca intentou gobernar. Pero xa lle adianto que nós sí somos de fiar. E a pregunta que surde co tema agora mesmo é que se realmente vostedes creen que o único que lle interesa ao Grupo Socialista é a ambición por manterse no poder, se ustedes constatan chanchullos nos contratos públicos, o que nos preguntamos é que fan seguindo apoiando o PSOE no goberno. Si todo o que se dixeron ahora, tanto vostedes o PSOE como o PSOE a vostedes, é certo, que o que fan para seguir permitindo que isto siga pasando no noso Concello? Por que vostedes siguen permitindo que o PSOE siga actuando así no noso Concello? Se está facendo eso cos contratos públicos, se só están aquí por ambición, se realmente non miran polos intereses dos veciños. Porque vostedes teñen unha responsabilidade tamén. E está moi ben denunciar. Pero se está pasando todo eso e vostedes non fan nada, serían vostedes uns irresponsables. Por lo tanto, todo o que vostedes que calificaron algún día de circo do que pasaba neste Concello, todo o que estamos vendo xe aquí de Pimpinela, por facer un símil entre vostedes, entre unos e outros, si tan malo é pos veciños de Silleda, poñanlle remedio. Teñen moi fácil. Poñanlle remedio. Non permitan que se fagan esas cousas dentro do goberno. Non permitan. Porque o que están facendo é ir en contra dos intereses de todos os veciños de Silleda. Obrigada. Primeiramente, eu o único que quería dicir é que eu non vou pedir respeto, eu respeto douno, porque o respeto fala de quen o dá e non de quen o recibe, porque a persoa pode merecelo ou non. Entón, eu considero que aquí vou pedir que para o BNG, por favor, se nos deixe de tratar con esa condescendencia, se nos deixe de falar, de intentar ridiculizar, porque nós estamos aquí de forma tan lexítima como están vostedes. E creo que por iso mesmo merecemos respeto, porque o respeto que se nos dá a nós, dáselles aos veciños de Silleda que nos votaron. Ben, seguidamente, despois de intentar preparar a intervención co meu compañeiro, o que queremos falar é de que di que cumpre moitas cousas, falou de todo o que cumpre. Nós, cando chegamos á negociación, nós fixemos estas peticións. Estas peticións a nós dixosnos que valían moitos cartos, que para a biblioteca había que facer un proxecto moi grande. Énchenselle a boca sempre o Partido Socialista de que para todo hai que facer proxectos moi grandes. Non, o que hai é que solucionar os problemas á xente. E igual a biblioteca, igual este proxecto que vai para largo, ainda ten que salir telefónica das instalacións, despois ainda se ten que facer o proxecto. Este proxecto, como vai para largo, igual hai que solucionar este problema, porque a xente está estudiando hoxe, non vai empezar a estudiar de aquí a 2 anos. A biblioteca úsase hoxe. Para o mantemento dos campos de fútbol é moi caro. Plantexamos tamén o da compra pola mancomunidade. É que é moi caro, é que é moi caro, é que é moi caro. É moi caro cando
se lle dá prioridade a outras cousas e non a esa. Que pasa? Que é moi bonito dicirnos a nós que isto non pode ser para despois poder facelo públicamente, que sí que traballan e que sí que fan, porque na prensa queda moi bonito dicir que as ideas son deles. Danos igual, non nos queremos levar méritos o caso e que os veciños poidan ter os campos de fútbol cun bon mantemento. Seguimos polas obras. Sí, nos único que preguntamos é por que varía a cuantía, que antes era presupostada, agora vai a menos, alegrámonos de que hai un patio coberto. O de bandeira, pois, teno que asumir o Concello, pois asumimos que ten que asumir todo o Concello, a Xunta non vai aportar nada, bueno, pois non pasa nada. Neso sí que está cumprindo con máis coste. Despois, o que sí que nos centramos é no da partida de augas. Que listado tan grande de xente que ten unha rede de abastecemento de auga. A verdad é que a nós, cando se nos plantexou que tuvemos que pedir, porque isto é un acordo, o acordo tiña que estar incorporado, un acordo que vai con retraso, porque se debería haber partidas nos anos anteriores, claro, como non houve orzamentos non hai partidas. Entón, agora tuvemos que pedir, porque non lles acordou metelo dentro do orzamento nos primeiros Excel que se nos expuxeron para que entenderamos ben e tuveramos capacidade de comprensión. Pois nese Excel non aparecía, tuvemos que pedir, tuvemos que facer un acordo de que había unha investidura, claro, 27.000 euros. Que son 27.000 euros con medios municipais? Está moi ben facelo con medios municipais. 27.000 euros é inferior ao salario do cargo de confianza que no 2023 se nos pedía para chegar a un acordo. Estálle dicindo aos veciños que están traballando moito. Esquécese de dicirlle tamén canto teñen que poñer os veciños nesa rede de abastecemento de auga. Aí é onde me refería que se parecían ao PP, que teñen que tamén asumir parte do custo os veciños. O que hai é que ser ambiciosos, e nós dixémoslle que para chegar a este acordo, a rede de traída de augas tiña que ser dun importe maior. Porque o que non é normal é que eu podo falar da miña parroquia, me estea dicindo a día de hoxe que vai cruzar un tubo por unha carretera e despois teñen que pagar os veciños cando xa podía estar a traída de augas en Ponte feita dende anos anteriores. Porque, claro, estamos facendo moito, hai moitas parroquias, non sei, eu non o vexo. Os veciños, cando se fala con eles, que tanto falades cos veciños, pois non... A mí non me din o mismo, non sei, igual non lo din os nosos achegados solamente. Pero iso é onde nós dixemos que non. Nos 27.000 euros para a rede, que non hai unha partida, porque vai para a partida de subvencións. E agora comprometeuse públicamente a facelo nesas parroquias, comprometeuse por detrás cos veciños de facelo, non? Iso é a súa forma de facer as cousas. Claro, igual tamén poderíamos ir a outros lugares e preguntarlle aos veciños canto lle custa, porque, claro, eso aparte olvídase de dicir cando é o que tal, colaboran, que menos que a colaborar. E cos servicios públicos deberían poñerse os veciños, non colaborar con eles. Pero tanto din que agardan, que isto agarda ou outro agarda. Bueno, pois os veciños siguen agardando despois de 18 anos. Tanto fixeron, tanto fan, estamos nesta situación a día de hoxe. Agora mesmo, dice o Partido Popular que temos que porque non lle poñemos freo a eso, bueno, podo lle recordar o voceiro do Partido Popular que acabamos de tumbar unha taxa do lixo. Nós somos consecuentes e argumentamos cando vamos facer unha votación aquí en pleno. O que sí que non vamos facer aquí é darlle o gusto á señora alcaldesa de votarlle en contra, tumbarlle unhos orzamentos que finalmente sairán aprobados e pasar un mes mentres ela se está victimizando, que é o que mellor sabe facer, como acabamos de ver neste pleno. Sabes, nós o que queremos é que quede constancia e quede reflexado que estes orzamentos é o reflexo das prioridades que ten este goberno para Silleda. E que di que cumpren. Bueno, para nós non cumpriron cunha única cousa, que era a rede de traída de augas. Que a fará, veremos en que condicións a fan, pero hai que ser máis ambiciosos nese sentido. E pedímolo desde o primer momento, é un acordo público. Desde o BNG fomos moi xenerosos, tendimos a man e creemos que agora mesmo seguimos atendendo. Ben. En relación ao Partido Popular, ni moito que decir. Sinceramente, que traiga a colación aquí a este pleno dos asuntos tan complicados para este Concello como o albergue de bandeira,
aludindo que é unha xogada de recalificación dunhos terrenos que está reconocido públicamente que se tratou dun erro técnico, que veña aquí a reírse desta situación, a min, na verdade, me dá carraxe, pero me dá moito máis carraxe que veña aquí vostede mesmo, vostede personalmente, a queixarse de que non podamos usar a carballeira de Silva para a empanada. Sabe vostede que cando me chamaron para decirme, a min, non a ninguén máis, non o escoitei eu, que me chamaron para decirme que vamos a aprobar o pexón de maneira definitiva e que de maneira sorpresiva retiraban a área de desarrollo urbano da bandeira, que eu, claro, me quedei tibia porque dixe non entendía nada, porque eso nos impedía poder desenvolver ali unha zona verde e poder ter todas aquelas zonas para construir vivendas ou así. A directora xeral de urbanismo que dixo foi: jova, con este terreno, tamén está Ignacio máis pesado con el, literal. É dicir, vostede chamou a Consellería de Medio Ambiente e Territorio para pedir expresamente que esa zona fora retirada do pexón. Fora retirada do pexón, sí. Vostede expresamente. E ora ven aquí a rasgarse as vestiduras. Vostede personalmente fixo eso e nos chámanos enemigos de Silleda. Madre mía. Respecto ao tema do BNG, e eu, como dixen antes, me gusta reconocer os meus errores, pero sí que é certo que non quixen tratalos con condescendencia. Pero me parecía moi importante que escoitaran as obras que íbamos a facer este ano en abastecemento, porque era o único punto no que poderíamos ter debate. Por lo tanto, se as miñas formas non lle gustaron, eu pedíos disculpas, pero creía que era moi importante que en ese momento me escoitaran. En todo caso, eu tamén falaba vostedes que os tratamos con condescendencia. Eu tamén recordo, cando estábamos na negociación, que Mónica directamente lles preguntou a canto podería chegar o importe do capítulo de augas e vostedes contestaron que eso non iban a decir vostedes. Tamén nos pareceu unha situación de condescendencia, porque podíamos ter cerrado unha cantidade. Abertos a calquer consideración que se poda facer. Nos estaremos sempre abertos para mellorar as condicións de vida dos veciños. Sempre. Pero sí que me gustaría facer unha aclaración. Cando vostede antes falaba de ponte, eu me referí ao topo, non é que vayamos a facer un topo nunha carretera e que os veciños paguen o resto, non, non. Nos estamos pedindo autorización a carreteras da Xunta para que nos permita meter un topo e despois levaremos con tubería municipal, coa pala municipal e cos traballos municipales toda a agua hasta o espiño. Nos, cos recursos municipales, nada máis. Non van pagar nada a eles. E nós non lle vendimos nada por fora sin falar con vos primeiro. Nós nos comprometimos con vos precisamente en facer as aguas en Chapa, en facer as aguas de Trasfontao, en facer as aguas de Ponte. Estes días, falando, estamos ali en Oleiros traballando e os veciños de Oleiro viñeron outra vez a recordarnos que teña unha petición expresa para meter ali as tuberías. E estes días, os veciños de Lamela tamén nos chamaron porque queren que fagamos ali unha ampliación de augas. Evidentemente, imos a escoitar todo o que nos plantexan e evidentemente é o que poñemos encima da mesa. Pero o noso compromiso está aí. É dicir, imos a facer as 3 obras que falamos que tiñan un importe de mano de obra material de 27.000 euros, está aí. É firme. É firme. E nada máis. Vamos a proceder á votación. Sen máis. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Se vota cos votos do PP en contra e a abstención do BNG. Queda a proposta aprobada. Non habendo máis puntos no orden do día, se levanta a sesión.